Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 121 e primeiro da tempada 25-26. Novo ficaboleiro. Grazas, Lois, por ficar coa bola. Benvidos e benvidas unha semana máis, unha tempada máis. O 11 galego da xornada. Podría decir que o botaba de menos, pero certo é que estaba moi ben de vacacións, moi tranquilo. Non sei que tal estará Antón Vieites. Hola, Antón, que tal? Moi boas. Que tal? Como estás? Eu, 11. Todo ben. Eu tamén. Ti pasáchelo ben nas vacacións. Si, ti no, Iche, ti no, ven así. No, bueno, balóns fora, balóns fora. Claro. 11 galego Capicúa. Capicúa, Capicúa. Gústame Xa o a vi no palabra. guión aí apuntado, Sí. pero hai que dar capón, non? Ou como eso de Capicúa. Eu cos coches, coas matrículas xogaba iso, a pejar rabazadas. Ti como eres fillo único, igual non viviches esa fermosa etapa. Sí, porque a meu pai tampouco me apetecía pegar, de verdad. Igual recibía la de volta. Claro. Bueno, que tal o verán, entón? Todo ben? Moi ben, teño moitas ganas. Estou ilusionado ca tempada que temos por diante. Vai ser, a ver, moitos cambios, o certo é que non hai, pero bueno, igual se van dando durante a tempada, iso tamén é certo. Podemos dicir que intentamos que houvese máis cambios dos que en definitiva hai. Iso sí que é certo. A priori, imos a currar menos que a tempada pasada. Sí. A priori. Espero que poñades o golazo da ese de Negreira no día de onte, Mario Formoso. Bueno, todo se andará, claro que sí. Bueno, decías, perdón, que vamos currar menos. A priori imos currar menos, porque a priori eso, o xoves antes estábamos na Radio Galega, ahora non estamos. Eso é o que está a priori. Logo, na práctica, pois veremos que pode pasar ou que non pode pasar o xoves. Efectivamente, ti queres facer un directo de previas e eu non quero, esa é a realidade, ese é o resumo. Gol de Ángel Martínez Parrodeiro na primeira xornada, sí señor, que grande Ángel Martínez Parrodeiro. Bueno, imos co que nos ocupa, eu este verán collín kilos, ademais de pasalo moi ben, moitísimas paparotas e moita, pero que moita festa, así que, claro, agora pues vai tocar recuperar a excelsa forma física que eu sabes que tiven sempre, non, Antón? Sempre tive unha excelsa forma física, grazas, por suposto, ao Exalta Centro Deportivo, que é o mellor ximnasio do mundo, que está na avenida Lugo 6 baixo en Pontevedra. Se sodes a zona de Pontevedra de arredores, pois está recomendadísimo. Ademais, pois brindan o seu apoio un ano máis, unha tempada máis a Fica coa bola. Encantadísimos de que renovasen connosco. Así que, sen máis dilación, que temos xente agardando, imos xa co xogador Exalta da xornada. E quen é o primeiro xogador Exalta da tempada 25-26, Antón? Pois, bueno, creo que non descubrimos a ninguén se temos que falar dun raparigo de Caldas de Reis, ano 2005, estivo ano pasado cedido no Arousa na segunda metade da tempada e chegou a Sarria tamén cedido polo Depor para seguir medrando como futbolista no triunfo por 2 goles a 0 ante o Lealtad. No histórico debut como local dos da Ribera na segunda federación, xogou de maravilla, deixou un dos goles da fin de semana e pode quedar tempada, e ademais xa está, creo que dando bastante que falar ese gol nas redes sociais. Hugo Villaverde, que tal? Moi boas. Hola, ¿qué tal? Muy bien, muy contento. Está dando que falar ou non? A ver, cantas mensaxes recibiche aí no teléfono? Creo que moitas. Sí, bastante ahí de mis amigos, de compañeros, excompañeros que no los tengo acostumbrado a ver cosas así y ante la sorpresa pues eso, aprovechaban para vacilarme un poco y tal. Víchelo moito repetido, tío, ou non? Desto que o pos pa dormir, en plan, que golazo fixen hoxe, Sí. tío. Pues sí, y de hecho llegué a casa y a Caldas y entré por la puerta y ya estaba mi padre también con él viéndolo, así que lo vi bastante. Papá, pero bicho caño, que caño lle fixen, papá? No, suele ser al revés, ¿eh? Suele ser el que dice, ¡buah, pero vaya caño ahí le metiste! ¿Verdad? Antón. Sí. No, a mí o que me fascina é a asistencia de Maxi Lebrán. E creo que... Sí, hay que valorarla también al final. Si no... En clave fantasy, asistencia un central.
Sí, si no hubiera el pase no habría el gol, está claro, está claro. Todas suman, todas suman. Bueno, estamos falando do gol que marcou Hugo Villaverde, o primeiro da Sarriana 1-0 ante o Lealtad, remataría o partido 2-0 co gol final de Arona Sané. Xa que falamos tanto do gol, imos velo, non? Robamos yo aí un chisquiño aos compañeros do Enxogo, sabedes que non sabemos poñer goles deles, pero bueno, como era un auténtico chicharro, pois había que poñelo. Así que nada, vasnos contando ti un pouco por riba, vale, Hugo? Vasnos contando como que se che pasa pola cabeza con ese control primeiro, túnel despois e o pase a rede do final. Ai, espera, que estou aquí un metido no medio. Aí está. Aí está o gol de Hugo Villaverde. Foi espectacular, Vaya slalom e vaya golazo. Sí, a ver, al final recibí ahí el balón medio de espaldas, sabía que el defensa que me iba a venir como un toro, y ahí pues le giré rápido y ya arranqué. Y cuando me vino ese al corte también otra vez como un toro, le punté así un poco el balón a ver si colaba. Y nada, me quedó perfecto para luego tirar y meter el gol. O porteiro ni Nintendo tampouco, Dimite, vai para outro lado. O me di que se paro despois do que fixo o rapaz este, claro. Se lle paro o gol, claro. joder, a fin de semana, No, macho. ya. Aí está outra vez. O chicharro de Hugo Villaverde. Grazas, Madialevo, por ficar coa bola e por apoiar o proxecto, por suscribirse unha tempada máis aquí, por apoiarnos en Fica coa bola. Adaptación, vamos, rapidísima. Xa algo parecido cando chegaches a tempada pasado a Arousa, pero no primeiro partido 30 minutiños, neste xa titular e deixando este gol, o certo é que chegar en cher, como se soe dicir. Sí, al final, o sea, yo pienso sí, que el fútbol es fútbol y voy a jugar igual estando en el Depor, en la Sarriana, en el Arosa, y yo voy a intentar hacer siempre lo que sé, dar mi mejor versión y sea el sitio que sea, pues eso, dar lo máximo y ayudar al equipo. Un amago debut porque a sensación é que a Sarriana enganchouse tarde o partido, non? Que o mellor se quitamos esa primeira parte tamén con erros, quizáis un pouco de nerviosismo do debut, pois o partido tería sido ben distinto. Ao final quedou a sensación de que a Sarriana podía ter sumado ali en Oviedo. Sí, a ver, también era un equipo que teníamos enfrente que jugaba muy bien, la verdad, desde atrás hasta adelante, tenían muy buenos jugadores y sí, a lo mejor en la primera parte nos costó un poco más ajustar la presión y demás, cosa que ajustamos luego en la segunda y fue cuando ya pudimos plantearle verdaderamente el partido de tú a tú. Y bueno, al final es eso, las adaptaciones pues no son fáciles en las categorías, además nosotros que somos un equipo todo muy nuevo, que muchos como yo llegamos la semana antes de empezar la competición y al final siempre va a ser de menos a más. Claro, que precisamente iso, non é que sexa todo moi novo, que tamén, pero é que todo moi tarde, que tamén é lógico cando ascendes un 20 e pico de xuño despois dun playoff longuísimo, pero sí que é certo que, bueno, foi un verán de moitos xogadores a probar na Sarriana e digamos que a composición do cadro de xogadores ata o último día estivo aberto. Sí, exacto, o sea, tanto yo como otro compañero mío que vino del Depor, del Lugo cedidos, pero bueno, al final yo estoy muy contento allí con el equipo que tenemos, confío mucho en nosotros y sé que lo vamos a hacer muy bien esta temporada. Non sei dentro do vestiario, pero fora, nós xa o comentamos varias veces que hubo bastante vacile tamén co Presi, con San Gil, polo tema da camisola, que ao final a Sarriana é un club humilde, ten que pedir case porta por porta para poder manter o proxecto adiante, máis agora con este reto da segunda federación, e hai tanta publicidade que o branco case non luce. Bueno, pues a mí me gustan mucho las equipaciones, se ven bonitas, tanto ahí, la primera como la segunda. Como debe ser. Tengo que pillarme ahora un par, que ya están ahí mis amigos tirándome ahí de la oreja para que les dé un par de ellas. Sí, señor, sempre apoyando tamén os Tes colegas. patrocinador favorito dentro da camiseta? Alguna publi que che faga especial gracia? El Monbus ahí en el culo me gusta mucho los patrocinios ahí en esa zona, quedan de locos. Aparte no inverno quedan embarrados, eso é o auténtico fútbol, o fútbol auténtico. Sí, señor. Bueno, contanos un pouco como foi ese verán, non? Dicías ti que chegar un pouco aí tarde a Sarriana, coa tempada piques de comezar, pero como foi ese proceso? Arousa, ou volver ao Depor, acabas en Sarria, non sei, tivo que ser un verán tamén de moita chamada, non?
Sí, a ver, por suerte mi verano, o sea, bueno, por suerte, por desgracia mi verano empezó pronto, porque a mediados de mayo ya había acabado la temporada y tal. Y nada, lo primero que hice fue despejarme un poco ahí de todo y luego ya volver a entrenar con el Fabril. Y nada, yo muy contento allí, sí que es verdad que tuve ahí una pequeña ruptura ahí en el cual estar un par de semanas, pero bueno, luego al final salió la opción de la Sarriana y pensamos que era un buen destino para lo mismo que fue la Rosa, para sumar minutos, seguir creciendo como jugador, y aquí estoy y la verdad es que estoy muy contento tanto con el club, los compañeros y de momento pues por cómo está funcionando todo, la verdad. A diferencia con Arousa, con Vilagarcía, é que é unha categoría máis. De feito, é a categoría do Fabril, é dicir, vai xogar contra eles. Non sei se é cláusula do medo ou non, ou se pode xogar ese partido. No, ese partido es imposible que no lo juegue. Ya voy a tener que estar muy mal para no jugarlo, tengo muchas ganas, claro. Tengo muchas ganas. Sí, señor. Tamén un pouco de demostrar, non? Ao final entendo que a túa idea tamén se pode ser quedar no Fabril este verán, pois terías collido tamén esa opción nun principio. Claro, al final es eso, demostrar que yo soy el jugador que soy y que me valoren para poder optar a estar ahí el año que viene. Tema Iván Carril, tema Míster, é que tedes un equipo de xente na súa mirande parte nova, cun adestrador novo, que tedes moita fame, semellante para que tedes moita fame. Tamén Iván Carril, pois cando estaba no Noia, tocaba moitos futbolistas que veñen a Santiago a estudiar o que sexa, e moito rapaz. Non sei se influiu en algo, en nada, en pouco, en moito, que estivese no banco da Sarriana. Sí, a ver, yo tenía amigos en el Noia que estuvieron con él y me hablaron muy bien de él, y también sobre todo lo que más yo creo que me tiró para allí fue el estilo de juego que él quiere plantear. Al final, el tener el balón, el juntar gente por dentro, que ahí es donde más cómodo yo me encuentro. Entonces, yo obviamente voy a congeniar ahí mucho mejor que en un equipo que juegue todo al pelotazo y tal, ¿sabes? Entonces, eso pues me ayudó bastante también a decidirme. Volvendo ao ano pasado, ese ano co Arousa, foi complicado ao final, evidentemente, polo tema de non entrar en playoff, e creo que para ti un pouco máis especialmente, porque ao final esa cesión, ti xa estiveras na base do Arousa, formado nas categorías inferiores do Arousa, tamén para ti supoño que foi como chegar na cesión para axudarlles tamén a eles nese final de tempada. Con goles axudaches, porque coido que foron 6, pero non chegou para entrar en playoff. Sí, al final es que fue una pena. Yo fui para ahí con toda la ilusión de poder... Bueno, yo cuando fui, yo lo que quería era el título, no era entrar al playoff, y al final pues las circunstancias pues no se dieron, y pues sí que fue un golpe tanto a nivel personal, porque obviamente luego un playoff de tercera ref es un gran escaparate para dejarte ver, y también por el tema de no ascender al equipo de mi pueblo. Sobre Arousa, xa que estamos intercalando cousas, equipos, preguntaba Jotero Castro no chat que tal a experiencia, xa acabas de dicir, e se non houbo algunha posibilidade de seguir no equipo requinado. Bueno, sí, al final yo tengo muy buena relación con el Presi, con Manolo, también con el que está ahora de director deportivo, con Perú, que también me entrenó 3-4 partidos el año pasado, y que me había tenido en juveniles, y sí, obviamente hablé con ellos, le comenté un poco mi situación cuando se dio lo de la cesión, pero eso, al final yo les dije que quería probarme en segunda ref, que me había capacitado, y que si me salía alguna oferta buena de ahí, que iba a tirar para segunda ref. Pero bueno, que yo sigo siendo igual de aficionado a la Rosa, sigo yendo a verlos cuando puedo, y espero que para el año que estén ahí en la segunda ref, claro. Volvendo ao tema da Sarriana, tiña por aquí apuntado Antón o que dicía Iván Carril con Fer Romero na Radio Galega despois do partido, que está vivindo a Sarriana un pouco de día histórico en día histórico, non? Outro día, primeiro gol de William da Sarriana na segunda federación, o debut como local na segunda federación na categoría. Ao final é todo unha festa, non? É todo como que se vai celebrando paso a paso, cada paso que dá Sarriana. Non sei se no vestiario hai un pouco ese medo ou ese freno de man posto, como dicindo que non nos despiste, que isto é unha festa, pero aquí os 3 puntos valen igual agora que no mes de xaneiro.
Sí, claro, al final nosotros en el vestuario estamos muy conscientes de lo que nos estamos jugando en cada semana y estamos todos muy comprometidos y trabajando día a día, estamos creciendo, estamos conociéndonos cada vez más y para poder cada fin de semana ganar y primero salvar la categoría y luego soñar para arriba. Que tal Maxi e o Chucho Millán, que son aí axitadores do vestiario na Sarriana? Boa adaptación ou que? Ou vacilan moito primeiro? No. Yo la verdad no tengo nada de queja, me llevo muy bien con todos. Además, tenemos un muy buen grupo, también mucha gente joven, que al final eso pues también me ayuda a mí y a los demás jóvenes a entrar más rápido en la dinámica del grupo. Y es eso. O sea, nosotros estamos todo el día de coña en el vestuario y tal, pero una vez salimos al campo luego ya nos olvidamos de coñas y trabajamos en lo que tenemos que trabajar. Pero eres de asado, perdón, Antón. Dalle. No, di asado. Claro, asado ou non asado, porque aquí houbo argentinos da Sarriana que nos prometeron un asado. Se o probou antes Hugo Villaverde, que leva 2 días como que en día en Sarria, nos non, a min afectaríame un pouco, a verdade. Todavía no, estoy pendiente ahí de que... Ya sé que les gusta mucho, ya estoy pendiente de que a ver si un día me tiran una llamada o algo para ir a tomar un asado de ese tan famoso. Queda aquí a invitación formal en Fica coa Bola. Dalle, Antón. No, seguindo co tema vestiario, non sei se o feito de que sexa do pobo Iago Parga fai que aprete un pouco máis que o resto. Sí, al final Parga es uno de los capitanes. En las multas el que más aprieta, eso seguro. Y nada, luego, pero no, y con Parga además tengo buena relación, me llevo muy bien, me ayudó bastante a integrarme y tal. Y nada, ahora ya que ya volvió al campo y tal, pues muy contento con él. Es vaca pesada, sí. Outro día buscaba o gol, estaba aí como diciendo, debutamos na casa e quero marcar o gol, estaba a piques de conseguilo. Sí, bueno, primero que defienda y luego que si le cae una falta a la frontal, pena que no estaba él en el campo, que si no ya te aseguro yo que la ha tirado él. Se achuzaba para dentro. Oye, cales son os motivos das multas? Quen as pon, Iván ou é cousa máis de xogadores? Yo creo que es más entre nosotros, por llegar tarde, por olvidarte material y etcétera. Y sí, al final las controla entre Parga, Jacobo, Arona, Yago Díaz, entre Santi también, entre los veteranos. No me voy a poner yo a pedirle a Santi que me dé 2 euros por llegar tarde. Olvídate. No, porque igual nun adestramento vas polo aire, mellor non arriscar. Claro, yo a lo mío, de momento, poco a poco. Antón. Sí, ao fío do que falábamos antes desa cesión no teu pobo, na Arousa, pero en Caldas, etcétera, hai unha entrevista túa na Opinión, creo, con Xane Silveira, na que amosas que eres un rapaz moi da casa, moi de Caldas, moi de ti, moi de Galicia. Neste sentido, que decías que priorizabas a opción Segunda Federación, especialmente a opción Galicia, quero decir, ou se fose fora esa opción, irías igual? No, yo lo primero que cuando me dijeron lo de la decisión y hablé con mi repre y tal, le dije que 100% que me quería quedar en Galicia, que buscáramos ahí una buena plaza y tal, y que si no a las malas, pues obviamente nos vamos para afuera. Pero yo ya te digo ahora y para siempre que pueda estar por aquí cerca voy a estarlo, siempre. É como a min, Antón. Sí, creo que... Xa falaremos que houve desbandada da túa casa este verano. somos un menos, pero nada máis. Cando queras volveu, A onde? Ali a Costa do Sol? No, contigo, a facerche compañía. Bueno, se queres, eu non teño problema. Creo que lle querías preguntar tamén aí a Hugo polos partidos que ten agora a Sarriana, o factor calendario agora que lle ven. Factor calendario, son moito do calendario eu, ainda que isto é 2 partidos, non lle interesa a ninguén os puntos a esta altura da tempada, 2 partidos, máis sensacións que resultados e todo isto, pero agora veñen 2 rivais difíciles, Segoviana recén descendido, Numancia tamén, que é o seguinte partido que é estar na casa, entre medias, en teoría un rival directo como Sámano. Non sei que queres falar sobre respecto, xa sei que é segunda semana de competición. Sí, a ver, ahora nos vienen además 2 semanas seguidas fuera de casa,
con 2 viajes a Segovia y allí a Sámano, que es prácticamente Bilbao. Y eso, a ver, al final obviamente preferimos jugar en casa, pero tenemos que ir a cada campo fuera a ganar y luego pensar en... Luego viene el Numancia, ¿no? Sí. Luego viene el Numancia a casa y luego vamos a Salamanca también, que también va a ser un hueso en la categoría, pero bueno. No el Mántico tes unha calidade para xogar ali, que cuidado que pode ser iso. Sí, me encantó. El año pasado que tuve la suerte de ir, que estaba allí en el Fabril y fue uno de los campos más bonitos en los que jugué de lejos. Pero bueno, vamos semana a semana, ahora pensando en el partido de este domingo y así vamos. Estamos facendo unha entrevista e estou co impulso todo o tempo de volver a poñer o gol. É como que teño ganas de volver a poñer o gol e volver a ver o caño e a definición de Hugo Villaverde. Oye, vaya inicio tamén do Fabril, non? 6 de 6, non sei se ti xa adestrando con eles en pretempada, pois vías que había mimbres para facer outro bo ano que xa foi o ano pasado tamén, quedando aí no playoff. Sí, al final más de la mitad de la base que había quedó, exceptuando algunos jugadores que subieron más para arriba, pero y sí, entrenando en la pretemporada veías que el ritmo que era muy alto y que daba gusto vernos jugar. Y obviamente yo creo que es uno de los candidatos, si no es al título, a estar en el playoff seguro. Mellor equipo que o ano pasado. Mira que non estás ti, Pues por eso mismo te voy a decir que no. Ahí, jústame. Pero solo por esa razón, solo por esa razón. Antón. No, bueno, sempre tocamos un pouco que é a carreira e nada, non é que queira eu frear toda esta felicidade que tedes, que temos e que estamos aquí tan tranquilamente no primeiro 11 da tempada, pero para coñecerte un pouquiño máis a xente, supoño que algo importante de ti ese ano difícil, duro, de lesión, nun ano importante como o terceiro ano de xuvenís, como viviches, que aprendiches de todo iso? Sí, a ver, esta temporada obviamente fue la más difícil que me tocó vivir. Además justo venía de debutar con el Fabril y la semana siguiente fue cuando me rompí el cruzado y estuve 9 meses de rehabilitación hasta volver a entrenar con normalidad y tal, y pues, ¿qué te voy a decir? Mucho curro en la sombra del que no se ve, del mar jodido, muchos momentos comiéndomelo solo, pero es lo que hay. Al final considero que me hizo más fuerte esa temporada y a partir de ahí pues ya olvidé el tema de la lesión. Yo me noto muy bien como nuevo, la rodilla me quedó perfecta y eso, agradezco a todos los que como ya saben, que me ayudaron en la recuperación y a partir de ahora es eso, olvidarlo y seguir para adelante. Pois eu creo que podemos tirar ya clásica, Antón, ou queres preguntarle? Adiante. Bueno, teño unha dúbida, xogaches no Caldas de pequeno ou non chegache a pasar polo Caldas, sí? Sí, bueno, en Benjamines me apunté, nunca me convocaba el entrenador, acabé dejándolo a mitad de temporada y luego fue en Benjamines que me convenció un amigo para volver. Y vaya lunático, Vaya colgado ese, que che convenceu de novo. Pues si os digo quién es, igual os quedáis así un poco alucinados, Otro entrenador que odia Fico que bola. A ver, sorpréndeme. Manu Rodríguez, Orense. Opa. Sí, señor. Un clásico, no noso fútbol. Un clásico, Pues sí. que xogou tempadas. Unha chea delas. Home, pois non sei cantos anos botache en Caldas, pero se chega Hugo Villaverde ao fútbol profesional como fillo pródigo, non sei, entre Vila García e Caldas van poñerlle o nome a un pabillón ou algo, vanse pelexar por ti, tío. Ojalá. A ver, yo primero soy de Caldas. A Villarcía obviamente le tengo muchísimo cariño, pero yo soy de Caldas, lo llevo aquí incluso tatuado en la piel. No sé si se ve. Perfectamente. Y es eso. El amor que le tengo yo por Caldas no lo supera casi nada. Sí, señor. Xa sabemos onde se vai retirar con 35 anos aí Hugo Villaverde. A volta sí. o Caldas. Ojalá. Un último baile ahí, en las cortiteiras. Antón, decías, perdón. Teño ganas de que xoguedes contra o Orense Club de Fútbol. Bueno, yo también. No, pero tengo muy buen trato con él,
Me lo encontré más adelante y demás y muy buen trato. É un fenómeno. Non hai rancor. A ver, supoño que se houvese moito rancor non o contaría aquí tan libremente, digo eu, non? No, por eso mismo. Pois nada, fago xa clásica que lle facemos a todos os protas que pasan por aquí por Fica coa Bola, que preguntarche un pouco, bueno, para coñecerte tamén fora do fútbol, non? A que te dedicas, que che gusta facer, ademais de presumir de Caldas. Dixéchesme antes que estabas estudando na Coruña, así que non sei, que estudas e que che gusta facer no teu día libre cando non estás pensando no fútbol. Pues estoy estudiando, sí, en Coruña, INEF. Estoy ya en el 3er año de la carrera. De hecho, vengo hoy, ahora llegué hace una horita y media que llegué de allí. Y nada, en mi tiempo libre, pues eso, aprovecho a estar con mis amigos, a echar unas plays, a bajar a tomar algo, a ver fútbol, a entrenar. Nada, soy un chico de lo más normal, la verdad. No tengo nada que descubrir. A que xogas a Play? Al FIFA, sobre todo. Ahora estoy esperando... Sí, no está ben, no está ben. Seguir xuntando xente para Estoy esperando aí a meterla aí viciada ya. Home, reclutando xente po equipo de Clubes Pro. Se non tes equipo, fala connosco que xogamos aí con xente de fútbol galego. Yo encantado. El Club Pro, por mí de una. Ademais, podemos contar que Nájera unha vez matouche no Fortnite, ou como foi? No Call of Duty, Nájera, sí, matoume Nájera no Call of Duty, pero aparte un friki que non sabes como se movía, o sea, iba voando. No, el Nájera, me acuerdo yo cuando estábamos en la Resi del Depor, el año que llegué, y el tío ahí subo arriba al salón y se colocó su play en el salón de la tal y tenía la play solo para él ahí, jugando al Call of Duty al Warzone, el tío. Sí, un enfermo. Pois sí, foi no Warzone. Pegoume un repaso que non soube ni por onde viñan as balas. Así que, bueno, outra faceta tamén dos futbolistas que en algo teñen que ocupar o seu tempo. E a play, a verdade, que é un bo divertimento. Sí. Hugo, un placer. Grazas por estar aquí connosco en Fica coa Bola. Parabéns por ese inicio de tempada. A seguir facendo historia coa Sarriana. E nada, non mires moito o gol, que a ver se nos vas a mal acostumar agora e vamos pensar que vas marcar un así todo el fin de semana. Ojalá, yo lo intentaré. Puede ser más bonito, pues mejor. Veña, moitas grazas, unha aperta forte. Venga, muchas gracias a vosotros. Chao. Sí, señor, aí estaba Hugo Villaverde, que fenómeno, moi ben, ¿Sí? moi boa charla, e grande a Sarriana tamén, logrando eses 3 primeiros puntos. Que tal, como estás? Cambiamos de chamada, está outro prota, como está a cousa? Está ben a cousa, pero eu creo que podemos... intentámoslo só co vídeo, que che parece? Veña, adiante. Só coa transición do vídeo, podemos intentalo. Espera que me desapareciche por aquí. Sí, pero porque... Bueno, non pasa nada, quedas así. Sí. Saúdame, Anxo, di Jatalín. Que tal, Jatalín? Canto tempo sen estar contigo? Todo ben, o que? Todo ben? Non quero meu saúdo. No, picouse, dice que pasas do tema, no, porque aquí fixo unha pregunta aí que xa contestara un pouco Hugo de por que o largaran do Fabril, pero el quería, non sei, que nos contara que frase exacta lle dixeron para non seguir no Fabril, macho. Jatalín sempre indo aí co coitelo. Boas, ficaboleiros, que tal? Moi boas, Adri, como andas? Grazas por estar aí todos unha tempada máis. Falamos do gimnasio, falamos dos xogadores alta da xornada, temos que ir agora cos ovos. Tes por aí o chollo ou non o tes por aí? Teño, pero primeiro teño a queixa. Estive esta semana na Volta a Galicia. Sí. Xa sabes, estive currando tal, non sei que. Eu chegaba aos hotéis a almorzar pola mañá. Eu toda a miña cara de sobado despois de meterme 6 horas ao día no coche. E non había isto. Non había isto. Ovo da boa, non había el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo, que son os do el huevo de la abuela. Cacabola, Fica coa Bola. Chicharro de ras_GZ por toda a escala. Moitísimas grazas, ras_GZ, por ficar coa bola, por suscribirte, por tirar ese tremendo Prime que axuda moito a Fica coa Bola para continuar con este proxecto. Moitísimas grazas de corazón, Antón. Hai que ir facendo a publi porque o tema de que se desconfigurase a cámara e que está todo o meu percheiro aquí detrás. E non che gusta como está colgada a ropa. Claro, está a roupa de inverno aquí toda feita. Pois el huevo de la abuela veñen de organizar a segunda feira do ovo campero de Melide, espectacular, foi tremenda, outra tortilla xigante de éxito total, cunha morea de ovos, de patacas que pasou. Suscripción pagada cos cartos da SCD órdenes. Qué grande.
Dicía, segunda feira do ovo campero de Melide, el huevo de la abuela, que segue patrocinando a Fica coa abuela unha tempada máis. Moitísimas grazas aos irmáns Casal, que son uns auténticos fenómenos. E o máis importante, ademais do que se puido consumir ali desa tortilla xigante, é que 5.000 racións foron destinadas á Asociación Padre Miguel de la Mata de Santiago de Compostela. Así que fenómenos os Casal, os do ovo da boa, no día e no Carrefour, na meirande parte da hostelería galega, imos co bazo da xornada. Xa sabedes que o bazo da xornada é algo espectacular todas as tempadas, como romper unha casca e que saian dúas xemas, como ser central e ter que xogar de porteiro e responder coido, que bastante ben, agora veremos. Na vitoria do Val de Narón, 2-4 ante o Pol, que é un equipo dos chamados, en teoría, estar arriba, fixo un moi bo verán. Tocou o amigo David Beade poñer as luvas, xa que Rico non podía contar con ningún dos seus porteiros e tirou do central do ano 2003. Hola David, que tal? Moi boas. Hola, boas noites, que tal? Foi un pouco así, non? Eu creo que 2002, 2002 ou 2003? Sí, 2002. Ala, xa, como ven que me quedara a presentación e dixen mal o dato da idade, macho. Joder. Bueno, que? Contanos, como foi iso? Xa quedaras nun partido de pretempada, non? Xa unha vez che tocara poñerte aí baixo os paus, pero tires central toda a vida, non? O que? Sí, eu son central de toda a vida, tocoume contra a Vitoria, porque ningún dos porteiros estaba. Esta xornada, un dos porteiros non podía por motivos laborais, e outro tiña molestias durante toda a semana, entón decidiron non forzar, porque a segunda xornada podía alargarse a lesión, e tocoume. Pero non é tocouche realmente. A ver, no, tocar como tocar tampouco. non foi a lotería, non o repartiron, non? Claro, falando entre todos, era o que o mellor se daba, entre comillas, do equipo, entón, pois pa diante. Sendo o máis obxectivo que poidas, e autoanalizándote a ti mesmo, que tal crees que estiveche? Home, eu penso que tampouco estive tan mal, non? O sea, a ver, para nunca quedar de porteiro, sí que é verdad que me gustaba xogar de porteiro, teño xogado cos colegas e cosas así, pero, home, non me imaginaba xogar nun partido preferente de titular de porteiro, a verdad. Pero, dentro do que cabe, non o fixe tan mal, eu penso. Igual descubriche unha vocación que non contabas ti con ela, Igual equivoqueime de posición, non o sei. Non sei se Xaki dixo algo de agora xa eres porteiro oficialmente ou se va a seguir de central. Non, a ver, está a broma no equipo de que lle vou quitar o posto a Marcos e a Chapa, pero bueno, nada, espero que só sexa este partido, que ahora Marcos e Chapa en principio están os dous, entón deixémolo neste que o fixe ben, non vai a ser que xogue outra vez e alí. Pues, podedes instaurar o porteiro xogador en fútbol campo. É verdad. Sí que é verdad. Bueno, imos analizar agora entre todos. El xa dixo que estivera bastante ben. Agora imos ver entre todos que tal estivo. Imos comentando tamén por riba o vídeo de accións de David Beade quedando de porteiro sendo el central, no 2-4 ante o Pol, no municipal de Pol, a vitoria do Val de Narón. Así que montei aí cos vídeos de TV un par de accións. O saída de balón aí non hai problema, non? Aí todo ben. No, en principio no. Sí que é verdad que a veces se me complica cos pés, pero bueno, nada. Logo esa boa parada cos pés, o que máis se complica é a saída de puños, non? Eso sí que é de formación porteiro, é o que menos temos, non? Chapando, sí. Oye, eu vi abrir o balón e eu estaba rezando. Por favor, dallo o balón de saco de aquí. A ver se non a liaba. É verdad que na maioría de accións que estamos vendo vai ao medio. Mira, por exemplo, esta falta, pero aínda así, a pouco máis, líala aí un pouquiño. Sí, a verdad que sí. Porteiro dos que bloca, que xa non hai, Mira, aí deixo o rexeite, pero oye, un par de las copé, outra co xeonllo, que ata 6-7 paradas vimos agora no vídeo que xa se está repetindo. Oye, ni tan mal, unha actuación de se foses porteiro en sí, podrías ter entrado no 11 galego que entrache por ser central, pero podrías ter entrado por ser porteiro. Non, si, a verdad, a ver, eu sentime cómodo, a verdad que mis compañeiros fixeron bastante para que non tiraran moito. Si non sei como me iría.
nos 2 goles que non os puxen por respecto, que ao final non era o teu traballo como tal paralos, esta fin de sí, pero non a túa formación como tal, pero podes facer algo máis ou non? Eu penso que non, a ver, non sei. Eu como estaba, igual estaba mal posicionado ou algo, pero eu penso que nos goles non podía facer nada. Mira, di aquí Emilio Viqueira 20 di líala menos de portero que de central, amigo. Pode ser que teña razón, Claro, o Paul sabía que ti ibas a xogar de porteiro, quero decir, porque... Pois a verdad é que non o sei, sei que é verdad que David xogou comigo no Betanzos uns meses, e claro, eu no Betanzos xogaba de central, pero non sei se lle ocurrou, se lle pasou pola cabeza o de, pois estáis xogando o Beade de porteiro e é central, sabes, non o sei. Eu penso que o deberían de saber, pero non sei. Imagíname a charla prepartido, tal, non sei que, e despois no descanso, tirade! Claro, que tivo que ser tal cual. Claro, es que eles tiraron bastante pouco, o sea, se o meu equipo supera que outro lado, o central e o porteiro, tiraríamos moito máis. Eles non tiraron tampouco moito. E os tiros que tiraron foron... acostumado a tirar, Es un equipo acostumado a tirar, Claro, por eso. Pareceume raro que non tirase tanto. E máis sendo o Poldo que todo o mundo falou no verán, non? Que puña a todo o mundo nas quinielas como equipo que vai estar arriba. A mí sorprendeume. Claro, es que o Pol era como fichaxes top dos Arriana e de todos os lados, e claro, antes de empezar a tempada era vai quedar primeiro como Montañeros o ano pasado. E a verdad que a min sorprendeume o que non tiraran tanto. Bueno, e tamén 4 goles marcou o Val, quero dicir, non é que o partido fora 0-1 e paradas túas, ao final... Claro, nós fixemos o noso traballo e xogamos bastante ben, a verdad, agradecí aos compañeiros porque bloquearon bastantes tiros que iban bastante complicados. Bueno, nosotros xogamos bastante ben e conseguimos gañar 4-2 ali, que é un campo moi difícil. E que tamén as 2 primeiras xornadas o calendario, o Santirso é un equipo complicado, tamén acostumado a estar arriba nas últimas tempadas, e o Pol, que falamos de que é un dos grandes favoritos este ano despois do mercado de verán que fixeron. Home, despois do que vos tocou vivir tamén o ano pasado con todo o tema da salvación, que lembro estar aquí en un dos últimos 11 con Pablo Leonardo falando de que conseguirá esa salvación e despois pasou todo docente de tal. Era un inicio complicado e máis ou menos solventastes, non? 3 puntiños de 6. Sí, máis ou menos sí, contra o Santirso, a ver, tivemos mala sorte porque al final era un partido igualado e nos meten de saque de banda, e acaban o 0, como o Santirso unha vez te mete un gol, se mete atrás e é imposible meterlles gol xa. O Bordalás da preferente galega, Fabio Rodríguez Dacal e Pablo Vigo sacando de banda, eso é a estrategia máis clara que existe. O sea, levan así moito tempo e a verdade que llevai moi ben así. Contra o Pol fomos ali a ires arriba, a presionar, a ir contra eles, e ao final o fixemos mellor e gañamos. E agora nos ven o pai o saco, que tamén, cuidado, que xogan moi ben. O que sí que creo que recibiche poucas entrevistas, non? Normalmente cando pasa isto, non o digo por nós, que nós ao final sempre nos mola este tipo de historietas e tal, pero como que trascendeu pouco, non? É que tiñamos Instagram. Sí, tiñamos o Instagram, bueno, é verdade que tes uns amigos ben vacilóns que en canto rematou o partido xa empezou todo o mundo a mandar mensaxes, Sí, nada máis acabou o partido, xa collín o móvil e pila de mensaxes de pero que pasou, por que xogaches de portero, o sea, que algo pasou aí e xa todo o mundo pasándome a captura de contestando a vosa historia de Beade MVP do partido e todo. Que fenómenos. A ver, di Hatalim, que sempre lle mola meter aí un pouco coitelo, por se non o coñece, sempre está aquí no chat vacilando, pero en plan cabrón, hai que dicilo, que un central xogue de central e non que un central xogue de porteiro non se note, fala moi mal do Pol, pero tamén da Liga en xeral, non me joder. A ver, foi unha circunstancia así puntual. Al final, nestas ligas, nadie vive do fútbol, quitando igual uns poucos que poden cobrar algo de diñeiro. Oiche, non te justifiques que ten un nivelón a preferente, que non fe falta justificarse. Claro, ten bo nivel, claro, pero sí que é verdad que moita xente traballa ou non pode asistir aos partidos ou moitas cousas, entón pode pasar estas cousas.
no tan exagerado como meu de ser central e quedar de porteiro, pero sí que pode pasar isto. E que sería do noso fútbol? Sería moito menos maravilloso do que é, quero dicir, Claro, se claro. non houvese este tipo de historias, que temos un par despois tamén por aí, unha do Lemos que xa veredes que foi espectacular, perdería toda a esencia, joder, perdería a esencia. Claro, isto é bonito ao final do fútbol, ¿no? Que pasen estas cousas e que a mí, por sorte, saiu-me ben. Non me meteron seco, nada. Por sorte, saiu-me ben. Entón, Di por aí queda polo aí para chat recuerdo. Manu Pol, que por certo estiven revisando o partido en TV e vaya partido fixo outra vez, marcou o primeiro, estivo espectacular, xa falamos de que é o voso xogador máis diferencial, que non minta, justalle máis de porteiro que corre menos, di Manu Pol. Sí que é verdade, sí que é verdade. Sí que é verdade, de porteiro estou máis cómodo porque ao final non teño que correr detrás dos dianteiros, ¿no? Estou aí parado, mirando a ver que non me metan gol. Gustoume, a verdade que gustoume, sentime cómodo. E eso de non correr gustoume ainda máis. Oye, a ver se vai a empezar como unha coña e vas a acabar de porteiro esta tempada, ou a seguir. Quién sabe. Ahora está escuchando Xaki fijo e está enfadado ya, porque non quero correr ou algo. Mañá Físico, mañá compensación. No, hoy xa tocou un pouco. Que iba a preguntar eu, bueno, xa non me... Foise meu santo ceo, Antón, bótame... Ah, sí, o de Xaki, nos adestramentos, é dicir, durante a semana previa a que non puidese xogar ningún dos porteiros titulares do Val, xa adestraches como porteiro ou foi improvisación da fin de semana? No, sí que é verdad que Marcos tiña molestias durante a semana, entón, claro, fun probando así, pero puntual, de un par de tiros e pouca cousa, para máis ou menos hacerme aí a, polo menos estar ben colocado dentro do que cabe. Entonces, máis ou menos un par de entrenos, pero pouca cousa. É unha historia tremenda. Sí. Logo tiña Marcos aí dentro da banda berrando, no, colócate así, colócate e tal. Entonces tiña que estar escoitando para non liar. Que bo. Por exemplo, sí, na falta a borde do área, eu miraba para Marcos, oye, pero cantos poño na barreira? Que fago aquí? Estaba el dirixindo desde a banda. Home, a ver, que son cousas que se nunca te puxeche nunha portería a parar, non as claro, controlas. Claro. Eu vi a falta e dixo, que fago agora? Póñome así a marcar o primeiro da barreira. Xa esti da portería a poñerte de primeiro na barreira. Antón. Non, si díjate limpo o chat, como sempre. Unha última, cando se puso segundos antes de empezar, cantos creías que ibas a apañar? Cantos creías que ibas a recibir? Pois, a verdad, se non xogara o primer partido contra a Vitoria, é unha cabeza tiña que me iban caer 6 ou 7, pero xogando contra a Vitoria como que sentime máis cómodo contra o Pol, 6 ou 7 non, pero 3 ou 4 igual sí que esperaba. Bueno, foron 2, ni tan mal. Claro, como foi ese partido contra a Vitoria? 0-2 perdimos. Bueno. Nin tan mal. Pero, Quero dicir, ni tan mal. O promedio, claro. No, sí, claro. Eu estou contento co que fixen, A verdad que... Home, como pa non. Claro, Un central contento. que o poñen de gardameta e que recibe 2 goles de media por partido, a min pareceme unha media fantástica. E máis, se lle engades o dossier, o vídeo que che fixen de paradas, de recital de paradas, eu creo que podes, en primeira futgal, po ano xogas. Sí. Ahora están bromeando aí todos co 11 de ouro, que salgo aí de porteiro, claro, non me esperaba salir no 11 de ouro e de porteiro. No de Ferrolterra, e no noso tamén, o venres cando publiquemos como quedou todo, vas a ir de porteiro tamén. Claro, eu non me esperaba, sabes, de central sen poucas veces encima de porteiro, ahora eu estaba flipando. No, falar un pouco do club, do proxecto, supoño que do que pasou ano pasado, que xa sabemos todos esa salvación polo ascenso a Sarriana, este ano a pasar menos apuros, tendo en conta que temos na recámara todos o que falaba Anxo, que falamos con Pablo Leonardo no último 11 que da temporada pasada. A segunda volta que fixestes que foi un escándalo. Sí, foi un escándalo. O sea, a primeira volta foi desastrosa porque fixemos 7 puntos solo, pero a segunda volta cambiamos o chip, al final fomos a competir todos os partidos, al final, pues, fuimos sacando resultados e fixemos 37 puntos, unha cousa así. Era un escándalo. E nos salvamos gracias a eso. Esperemos que a primeira volta deste ano sexa mejor que a anterior. A ver, se fixeste 7 puntos xa levades 3. Quero dicir, xa é casi a metade. Que en 15 semanas que queda non fagamos 4. A ver, non sei. Todo pode pasar, pero... Claro, a ver, toca madera, pero...
Sí, señor, sí, señor. Sempre que falamos do Val, fixémolo tamén con Pablo Leonardo, temos que falar da grada valexa, desa afección aí que non para nunca, que ademais ten unha conta de Instagram moi activa, na que, por certo, saíche de MVP do partido tamén. Non sei se de coña ou non, pero saíche de MVP do partido. Eu penso que foi de coña, pero moi de coña. Pero sí que é verdad que a grada valexa sempre están aí nos partidos, nos axudan moito berrando desde a grada, nos animan, moitas cousas. A verdad que moi agradecidos con eles, con todos eles e elas, moi contentos de que estén aí sempre. Falamos de Pablo Leonardo porque foi o último prota que pasou por aquí do Val. Pablo non segue, pero non creo que non houbo demasiados cambios, non? Que o bloque a gran maioría é o do ano pasado. Sí, prácticamente seguimos os mesmos, fichamos a 3 ou 4 xogadores, volveu Cibrán, que estaba tamén o ano que ascendimos, de primeira a preferente, pouco máis, poucos cambios que fixemos, confiamos en un equipo do ano pasado, aunque a primeira volta fora 7 puntos, pero somos un equipo, somos prácticamente unha familia e seguimos todos adiante, os mesmos. Antón, pregúntalle pola Ferrolterra e imos coa clásica. Sí, poñéndose un pouco reflexivo, é que falábamos estes anos atrás que o fútbol en Ferrolterra está sendo algo moi positivo, que está de moda. Ascenso de Racing a fútbol profesional, os Somozas en terceira, lembrome do Eume, Galicia de Mugardos, Miño, Bosna preferente. Agora non vou dicir que non sigamos nese bo momento, porque o Racing é máximo candidato a ascender e volver ao fútbol profesional. Pero sí que é certo que, bueno, baixou o Eume, baixou o Galicia de Mugardos, chega o Maniños, aínda que haxa descensos, hai ascensos, como a Ferrolán. Non sei que opinas dese tema, de como está o fútbol en Ferrol. Sí, a ver, o fútbol ahora vai crecendo, porque al final o Maniños ascendeu, estamos nós, o Mugardos, aunque descendese de categoría este ano, ten un equipazo e seguramente volverá a ascender. O sea, vamos estar todos os equipos da zona de Ferrolterra e arriba para volver a preferente. Eu penso que o nivel está subindo bastante, que siga así, porque se nota e se agradece tamén que haya moitos xogadores de Ferrolterra xogando nos equipos de aquí cerca para poder ascender a preferente, a terceira ou a categoría que sexa. Valle facer a outra ou... Vale, é que como me dichesme paso pa unha... No, pa Ferrolterra en xeral, eu creo que tes aí algo máis que preguntarlle. Sí, porque hai que dicir que eres canterán do Racing de toda a vida. Sí. Non sei se juvenís, cadetes, infantís, alevíns ou algo así, vin, por aí. Sí, no, desde Biberón xoguei no Racing, fume 4 anos en alevines e un ano o sea, fume os dous de Alevín e Benxamín, volvín outra vez en infantiles ata juvenís. No Racing a verdad que moi ben, o sea, alín estuve contento, tratáronme especial sempre, fun con primeiro equipo, era espectacular tamén, o sea, un trato espectacular co Racing. Se queres, sen poñer un compromiso a ninguén, podes opinar do feito Cidade Deportiva, de que un equipo tan importante en Galicia, no panorama futbolístico, que vemos que lle custa a xente chegar dende abaixo nas categorías inferiores. Ou reformulando a que tería sido David Beade tantos anos na cantera do Racing e de tantos outros, se chega a ver a Cidade Deportiva ou ese proxecto que agora parece que comeza a iniciarse no Racing e no racinguismo. De xente de abaixo, que tería sido desa xente de abaixo se houvese todo isto. Pois a ver, eu penso que se houvese Cidade Deportiva antes, non se duraría moito. Incluso que teña o Racing un filial, que poda ter un filial nun preferente ou nun terceira, porque chegan moitos nenos que saen de juvenils que teñen moita calidade, son moi bons, e ao final acaban pois en preferente ou en terceira, que poden ter nivel para máis, e simplemente porque aquí hai os mesmos equipos de sempre. Para xogar a categorías máis superiores, tes que irte afora, e o Racing que teña un filial, unha Cidade Deportiva, para que os chavales crezcan máis rápidos, pois é un salto moi importante. Algo máis, Antón, ou tiro ya clásica? Nada pola miña parte. Pois imos tirar xa clásica. Non sei se estaba escoitando antes a Hugo, pero facemos ya todos os protas, que por coñeceros un chisquiño máis fora do céspede, digamos. A que te dedicas, que che gusta facer, que estudas ou que che gustaría ser de maior, máis alá do fútbol? Pois estudar non estudo, estou traballando con Pablo Leonardo, justo, o compañero que entrevistaste no pasado en Pérez Torres, no porto de Ferrol, e nada, aí traballar ata que ir ascendendo se se pode e pouco máis. Un rapaz tranquilo, entón, non? Sí, tranquilo de todo. Viaxar, os amigos, nada. Porque Pablo, sí, a Pablo tirabanlle moito de que frecuentaba unha discoteca ali, non sei calera,
Eso non me acordo o nome, pero meteronlle tampouco. moita caña con que... En Cedeira, creo, pode ser. En Cedeira, de feito Pablo está no Cedeira, non? Pablo marchou ao Cedeira. Sí, marchou a Cedeira. Sí, hai unha discoteca a Cedeira que lle gusta moito aparecer a Pablo. Hai máis por aquí, por Ferrol, pero bueno, non vou decir ninguna, non vai a ser que Xaki se me enfade, que penso que saímos todos os días. No, que va. Era cosa. Todos non, só sin pares. Claro. Ademais, se vas mencionar algunha discoteca, dille que pase primeiro por Fica coa Bola, se se quere anunciar, que nos encantados. Nos estamos buscando, co perfil que temos os dous, estamos buscando unha discoteca ou unha sala de festas que se patrocine aquí, pero non andamos atopado, macho. Dixo Jatali antes polo chat que facía Estrella Galicia con toda a que consumimos este verán. Digo que eu. Eu prefiro Superboca, verdad, pero bueno. ti tira ya marcas, mal, será que non veña algunha por pescar. Oye, David, que 1 millón, que a mellor das sortes para o Val esta tempada, e tamén para ti no individual, sexa de central ou de porteiro, a mellor das sortes esta tempada, vale? Vale, veña, moitas gracias. Nada, gracias a ti por estar aquí en Fica coa Bola, unha aperta forte. Venga, igual, veña. Pois aí están os dous protagonistas deste 11 galego. Como sempre, 50 minutos de directo e queda todo 11. Queda todo 11, sí señor. Teño que tosir, pasoume factura fin de semana e non dou entrado aí en materia, ¿no? En materia. Faltame 3 días. Teño 2, sábado e domingo estou ben, pero faltame enganchar o luns tamén, que aguante agora xa ata o martes. Logo martes xa que se destroce. Pois aí están, David Beade, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela, porteiro, ainda que é central, historiaza tremenda que acabamos de vivir aquí en Fica coa Bola, e Hugo Villaverde, xogador de salta da xornada despois dese golazo que marcou coa Sarriana, primeira vitória da Sarriana na segunda federación. Algo que querías comentar? Non. Ou imos xa co 11 de unha? Non, creo que agora mesmo que me lembre non estaba nada aquí apuntado, non, pois non, creo que non. Bueno, pois comezamos co resto do 11 galego número 121, Capicúa, que diría Antón. Cuidado cos capóns, se vos pejan na casa estades vendo isto acompañados de alguén. Empezamos na liña defensiva, por suposto non hai trocos, tempada 25-26, pero seguimos con 3 defensas e facendo trampiñas como sempre. Pola dereita, lateral dereito, xoga Víctor Cortegoso Barreiro, do Alondras. Bo coñecido, coñezo ben, mellor dito, coñezo ben a él, a súa familia. Xoguei co seu irmán no Salcedo. El estivo no Salcedo, marchou ao Celta despois, canteirán despois do Alondras. Xa leva bastantes anos no Alondras. Fixo moi ben o ano pasado no xuvenil. Xa estaba en dinámica de primeiro equipo moitas veces. E este ano, xa con ficha senior, pois aproveitando a oportunidade, Antón, na vitoria do Alondras. Primeiro gol como a senior, creo. Sí, a ver, sí, e segundo partido como a senior tamén. Claro. Quero dicir, e non é o único con primeiro gol. Son un 11 galego de primeiros goles como a senior. É unha cousa tremenda. Pero sí, o que dis do Alondras que... Bueno, houve moito cambio este verano Alondras. Polo menos eu teño a sensación de que houve moito cambio. Sí, ten moi boa pinta, este novo equipo de Rafa Villaverde, Martín Rafael, que chegou por aí, Joel Rocha, que me parece unha fichaxe tremenda, Luismi Rincón, tamén pasos adiante, evidentemente, bueno, Martín Rafael, pasos adiante, pois por exemplo de Lucas Camba, que vímolo no debut, e marca un auténtico golazo contra o Racing Vilalbés na Madalena, tamén marca Luismi, continúa Brais Pereiro, continúa V, continúa, bueno, Aitor Aspas, que fixo unha gran tempada o ano pasado, Adri Cruz tamén, correcto, fichaxe deste ano, Copa, que segue por aí tamén, ten moi boa pinta este Alondras, Sí, pero porque, bueno, que estamos ver, son 6 de 6, pero vencendo na Madalena do Racing Vilalbés, e agora este partido ante o Noia con ese gol de Víctor Cortegoso, e a verdade que cuidado con Rafa Villaverde, Pollete, que como ya alcumaban a Víctor de pequeno, uns fenómenos a familia Barreiro Cortegoso, e imos ver o gol, porque o que fixo no partido para gañar o Noia 1-0, gañou no Morrazo o Alondras o Noia nun deses partidos os que estamos acostumados tamén no campo do Morrazo, que non roda moi ben o balón, que xa sabemos moitos que lle pasa co céspede, e que é un partido bronco, así moi atascado, con poucas ocasións, e xogada de Lucas Camba, que como dicimos está rompendo tremendamente ben esta tempada, marcou un golazo na Madalena e inicia esta xogada que Víctor Barreiro define moi ben, a verdade, chega aí pola dereita, cando parece que se lle vai escapar o balón, pois tírase o chan e coa perna zurda, coa súa perna menos boa, pois marca o gol partita do Alondras, bo control cara dentro e un golazo, Moi ben, porque marcha ao primeiro toque do rival que ten máis cerca
E despois define de esquerdas, que non é nada doado, así que é moi bo gol, Cando xogaba no Salcedo, tren inferior espectacular xa de moi pequeno, marcha ao Celta e eu creo que xogaba arriba, se non me trabuco, pero dende que chegou a Londres, igual lo digo mal, pero coido que sempre lateral dereito, polo menos no primeiro equipo é onde está ubicado, coa baixa de Diego Piña, pois está aproveitando a oportunidade, porque como dicimos, xogou tamén no debut, nesta segunda xornada pois marcou o gol, oye, demostrándolle tamén a Rafa Villaverde que aínda que Diego Piña sexa capitán xeral no Alondras, pois con Víctor Cortegoso Barreiro pódese contar e demostrouno tamén esta fin de semana. E como dicía Antón, o Alondras hai unha publicidade no morrazo que é Ródama. E acabas de decir que non roda o balón, entón isto vai ser bastante... Sigue un poquinho máis? Ródama, construcciones e reformas. Realizámoslo o teu proxecto. Pois están tardando no morrazo. O Alondras de Rafa Villaverde, que é un dos tres únicos equipos na terceira galega que suma os seus dous primeiros encontros por vitorias. O Compos, agora podemos falar do Compos, Antón, que estiveche ali en Barraña. O Atlético Coruña Montañeros de Jairo Arias, que xa vos anticipo. Hoxe avisamos. Hombre, estivemos todo verán dando a turra con Montañeiros. E por certo, entrou Juan de Dora dentro do banco, primeiro gol. Dos máis de 10 que vai marcar seguro, porque é así, o Furaredes, o Ferran Torres de terceira galega. Está de aniversario hoxe, Pois parabéns dende aquí a Juan de Dora. Xa lle deixo feito o clip, despois mando yo, perfecto, maravilloso, moitas grazas. Queremos ir. E tamén o Alondras de Rafa Villaverde, 6 de 6, despois de vencer 0-2 na Magdalena e 1-0 ante o Noia. Moi boa pinta, como dicimos, do Alondras. Queres comentar algo do Compos? Estiveche en Barraña, velocidade cruceiro un pouco, a sensación de que non sei, en Barraña non houbo resumo, pero vendo un pouco o do debut contra o Barco, a sensación de que se precisan apertar, ian apertar, como que van dosificándose un pouco tamén eles mesmos. Bueno, non o sensación... tes así. Non sei, é que non vin o partido contra o Barco, pero sensación de que saíron outra vez como contra o Barco a reventar. Marcaron o 0-1 no minuto, non sei que minuto foi, na primeira rolda informativa, non? No 15. E xa tiveron oportunidades para marcar outro anteriormente. E sí que é certo que a partir de aí baixaron, un pouco non foron con tanta insistencia polo segundo, aparece o Boiro e foi mellor todo o tramo xeral da primeira metade, que mereceu empatar o partido, empatou o partido cun golazo de Yosi. E despois outra vez o Compos volveu a apretar, pero atopouse coa calidade de Cañi para facer 1-2, e na segunda parte, máis metido atrás, máis posicionamento táctico, partido menos vistoso que no primeiro tempo, primeira vez que pode correr con espazos, e aparece Goris, que para min é a noticia das dúas primeiras xornadas, Goris. Pero bueno, tamén o anticipábamos un pouco. O ano pasado demoslle bastante bola a Goris, tamén con esa bronca que con esa brincadeira que facía Hugo Matos cos compañeros de Non Vale Furar, que dicía, quen vai entrar antes, Goris ou Hugo Matos, non sei que, porque sempre estaba chamando moita atención. Asistiu Hugo Matos con Numancia, venceu 2-1 ao Rayo Cantabria, asistiu de Calcaño. Un gol bonito, a verdade, o do Numancia. O de Goris era visto, o sea, unha vez que o Compos baixa a terceira, que tiña que ter galón salguén do Sigüeiro, dese Sigüeiro tan positivo nos últimos anos, el era o candidato. Sí, pero que quero dicir que saiu o partido, e eu destaquei no tempo, o sea, saiu no descanso, pois no descanso non, un poquinho máis adiante, creo. Keino, porque gustoume moito o que fixo, con balón, sin balón, chegando e marcando, decidindo, sendo un futbolista importante. Creo que vai ser importante no Compos de Desecho, que, como dis, non é que sexa velocidade de cruceiro, pero aquí o que manda son os resultados, son 6 puntos, ten moito que mellorar, ou pode mellorar moitas cousas, e está aí arriba con 6 puntos. Como é o primeiro 11 da tempada, xa anticipo, en clave Compos, este concepto xa cho contei a ti algunha vez. O Compos este ano co 11 galego de Fica coa Bola vaille pasar o síndrome do líder. Síndrome do líder que lle pasou o Bergantiños e que lle pasou a Unión Deportiva Ourense. Que é o síndrome do líder? Que cando un equipo está de primeiro e leva moitísimos puntos e ves que é moi superior na categoría, non me vale que gañe un 0 ou non me vale que gañe 2-1 para destacar un xogador. Home, evidentemente se fai un partido criminal e todo o mundo di que é locura de partido e temos opción de ver imaxes e demostrar que fixe un gran partido, sí, pero que vai ter máis difícil os xogadores do Compos entrar no 11
que o mellor outros equipos que lles custe máis gañar, creo que o temos todos bastante claro. Non sei se me mercas o alcume de o síndrome do líder. Gústame o alcume de feito. Non, porque tamén, por exemplo, con ese Bergantiños desecho pasou moito que gañaba, pero non convencía, non? Síndrome do líder, agora sí, menudo invento, hija talí. Sí. Estou completamente de acordo contigo. É a miña opinión, O mellor iremos vendo cantos xogadores do Compos entran, pero creo que cando estás arriba nunha tempada na terceira, que culpa teñen os rapaces da selección do Compos? Pois bueno, custa máis destacar, porque vas pero arriba. nese, bueno, xa falaremos. Xa iremos vendo. Só quería anticipalo porque como era o primeiro 11 e non entrou ninguén do Compos, a xente, pois igual xa empeza a dicir, oye, canta diferenza crees que ten a selección do Compos que a selección do Arousa? Moi pouca, home, para min. en profundidade probablemente máis. Sí, en profundidade, sí. 11 titular non hai tanta diferencia e ademais é a terceira e podes perder nos carrís ou podes perder en calquera campo, eso evidentemente, ademais é unha categoría na que che pode gañar calquera. Pero, home, se comparamos profundidade de cadro de xogadores completo, creo que máis a selección do Compos que o Arousa, pero bueno. Pero, bueno, tamén pode ser outro síndrome do líder. Sí, pasa que nos últimos anos tamén tiñan proxectos moi top e non chegaron a destacar demasiado xogadores do Arousa estas tempadas. Bueno, avancemos. Imos no centro da zaga, na liña defensiva, onde xoga central, o único central do 11 galego 121, David do Pico, do Ordes, que Ordes é o único equipo da Preferente Norte que gañou os 2 partidos, O novo Ordes de Peri López, despois da marcha de Posi ao Atlético Ardeixo, pois que está sorprendendo. O Ordes que xa o ano pasado tivo treitos moi bons de rendemento e está sorprendendo e venceu 3-1 ante o Betanzos, que non é moco de pavo, Antón. Se os pavos non moquean. No, pues son patos. Alegrámonos moitísimo por Peri, porque a última experiencia onde fora no Galicia de Mugardos, non? Que non lle serían ben as cousas, e comezar así, pois semella que... Bueno, oiche, por si acaso non te alegres tanto, porque van dúas xornadas, esto é o mítico que agora dis esto e o mellor... A ledicia momentánea xa está. Vale, pois sí, alegramos moito por estas 2 primeiras xornadas e non queremos influenciar nada no resto de tempada de Peri López a fronte do Ordes. Pero convencendo, ademais é que non é que gañasen os 2 primeiros partidos, é que meteron 6 goles, creo, o equipo máis goleador da categoría tamén nestas 2 primeiras xornadas, con xente que bueno, Pablo Pastur, que chegou a contar. Es que estivo no Galicia de Mugardes, creo que con Peri, entón, bueno, pois hai xente importante nese equipo. E Pablo sobre Mourinho, que entrevistamos o ano pasado, un dianteiro que todo o mundo fala moi ben del, que moitos xogadores da Preferente, cando lle pedías que fixeran un 11 ideal da Preferente, sempre incluían a Pablo Mourinho, un tipo largo como un día sen pan e que remata lavadoras, que marcou tamén esta fin de no 3-1 ante o Betanzos, e quedamos con David do Pico, e sobre todo remontando. Sí. O que valoro eu de remontar o Betanzos. Sí, de feito, quedamos con David do Pico porque, por exemplo, Xeo Anillo, que está agora tamén no corpo técnico aí de Peri, díxonos que estivera moi ben a nivel defensivo, marcou o gol que empata o partido, o tanto que marca Ángel Fernández Casanova para o Betanzos no minuto 9, despois empata o partido David do Pico e no segundo tempo xa acaba gañando 1-3 o Ordes, pero coido que é un partido como para destacar a do Pico, que marca nesta acción que vemos en TV.gal, saque dentro do curruncho, parece que mete Pablo, pero é del o gol, mira, ímolo ver agora que lle fixen unha repe aí a cámara lenta, parece que toca Pablo, que é o 9, pero aí, con flechiña e todo, Digo, porque sí. porque na acta pois puña que o marcara David do Pico, entón tiven que revisar porque vendo o vídeo parecía que o marcara Pablo Mourinho e non é así. Hai toque, Hai toque, claramente, desvía. Amosamos tamén a clasificación da Preferente Norte, como dicíamos, co Ordes, que é o único equipo que suma os seus 2 primeiros partidos por victoria, 6 puntos, queda o Negreira con 4, igual que o Dumbría, Burela, Puebla e Lalín e Victoria. Como ves a Preferente Norte? Que che sorprende? Que che gustaría destacar? Bueno, creo que o que máis sorprende é que Betanzos e Pol teñan 0 puntos, non? Sí, efectivamente. Incluso diríache máis, Dura, Cidade de Ribeira, Paio Saco, Sigüeiro,
Sigüeiro evidentemente ten un novo reto agora, despois da saída de Becho, é un novo compos, unha nova xeración, reguñou un puntiño aí nunha das últimas accións, o gol de Remu, pero, bueno, sorprende, non? Porque ademais ves arriba o propio Puebla, Dumbría, Burela, 3 ascendidos, la Liga Negreira que se presupoñía que iban a estar aí arriba, veremos, non? Veremos, isto está comezando evidentemente para todo o mundo, a clasificación vai poñer a cada uno en seu lugar, pero, home, nestas 2 primeiras xornadas que houbo sorpresas é innegable, é innegable. Esta xornada de resultados tan pronto se foron subindo na federación, digo, todos os resultados están saindo, está gañando ao menos favorito nesta xornada. Para min, para min. Entón digo, pois a verdade é que está moi competida este primeiro grupo da preferente, porque a Gasolalín que lle venceu ao Miño na casa, que é o lóxico, e o Negreira que venceu en Sofán, o empate da Cultural Mariños no Cidade de Ribeira na Fieiteira, creo que sorprende, o empate do Puebla en Sigüeiro, creo que sorprende, a vitoria do Burela en Dubra, creo que sorprende, a vitoria de Dumbría no Monte contra o Sandirso, creo que sorprende, a vitoria do Valdenarón contra o Pol, ali, creo que sorprende, e logo empate a 0 entre Paio Saco e Vitoria, pero, que decir... Sí, no, a verdade que argumentache algo que despois puideche refutar ben con os resultados, así que quedouche ben a explicación. Felicítoche. Felicítote. Cuidado. Non sei, son... Eres cheísta ou... ou teísta, non? Non sei, a mí gustame o café, eu prefiro té, mira. Pecha a defensa, e aquí tamén hai intrahistoria. Javi Corbillón do Alerta Navia. Mira, con este rapaz estoy bien de festa. Hai nada, sabías, sí, ¿no? Sabías esa historia. Pero sabes por que sabía? Porque me mandei a plantilla do Alerta Navia en plan de corríxeme isto tal, non sei que. E vexo a historia coa foto das gafas de festa e digo, hostia. Na despedida dun famoso futbolista profesional ali en Vigo nunha discoteca. Cambiou de equipo, correcto. Pois estaba o Alerta Navia festexando o ascenso. E viu Javi Corbillón, estivemos ali falando, fixemos unha foto e tal e cual. E bueno, non vou comentar moito evidentemente do que falamos aquela noite. Eu iba, pois, la casito perdido de dar ya man o mermo 2 veces, por supuesto. Pero só vou dicir que me alegra que siga no Alerta Navia. Vale, só vou dicir eso, que me alegra que siga no Alerta Navia. Que decidise quedar no Alerta Navia. E de feito o tempo está lle dando a razón, porque fixo un gran partido xa no debut. Pero o raro é saber con quen non estivo de festa Anxo este verán. Oye, tampouco te pases, non, Catalín? Bueno, non se pasa. Tampouco é así. O Alerta Navia, que venceu, non? Sí. Ou perdeu? Sí. No, venceu, non? Non creo que perdendo e entras aí, así que... No, o Alerta... Estaría ben, O Alerta Navia que venceu unhas Laxes 1-2 ante o Beluso. Foron os xustos para xogar, Co primeiro gol de Javi Corbillón no minuto 57, despois marcaría David Somoza. Xa no 90 marcou David Parada para o Beluso, pero o Alerta Navia levou os 3 puntos das Laxes. No debut empataran a 0 ante o Antela, o novo Alerta Navia de Adri Fernández, que, bueno, é un equipo que recuperou a categoría só unha tempada despois, descendeu a primeira e pola vía rápida foi quen debe regresar a preferente, e imos ver o gol de Corbillón, lateral esquerdo, carrileiro esquerdo normalmente. É certo que unha empurrada de manual, pero hai que chegar aí, Antón, hai que chegar aí. Pero primeiro gol como senior. Tamén, pero bueno, por iso. Sí, chega aí. Con pasado no Coruxo, por certo, o bo de Corbillón. Ten boa pinta, carrileiro esquerdo, xogador de pádel tamén polo que vin no seu Instagram, o sea que controla. Coa zurdiña, unha motocicleta e marca o gol, Javi Corbillón. Expreso do Alerta Navia, non? O expreso do Alerta Navia. Sí, por exemplo. Mesmamente. Aí está o gol de Javi Corbillón, 1-2. Eso, bueno, era o 0-1. Personalmente alegrome moito porque corrixeu a plantilla do Alerta Navia e xusto marcou esta fin de semana, así que por min de locos. Jatalín, Estrella Galicia co consumo que destes nestes meses ainda non patrocina un espacio aquí, pois non, por de agora non, pero se coñeces a alguén en Estrella Galicia, pois avísalle e dille que aquí bebemos moita, que se quere deixar cartos, que nos encantados. Ou calquera persoa que se dedique a vender cerveza. Por suposto, calquera, dame igual. Preferente Sur, tamén con sorpresas. Grupo 2, Valladares 6, Lemos 4, Areas 4, Celanova 4, Proindustrial 4, Alerta Navia 4, Centro de Academy 4, Atios 4. A partir de aí, pois xa non hai... Sí. Non hai equipos que puntuaran. Es que estaba saltando alerta.
Grande Adri Barraca, gracias por suscribirte, Alerta moitísimas de Alerta Navia. grazas. Alerta de Alerta Navia, claro que sí. Moitísimas grazas por apoiar o proxecto de Fica coa bola. Dicía Alerta Navia sexto, non hai máis equipos a partir do Atios que sumaran nos 2 partidos, pero é mentira, porque o Antela empatou os 2, entón si sumou nos 2 partidos, pero non ten 4 puntos, claro, que a ver. Tampouco ten goles, nin a favor nin en contra. Efectivamente, empatou os 2 partidos 0-0. Que sorprende? Pois, por exemplo, o novo Choco perdeu os 2 partidos. A mí non me sorprende. A min tampouco, pero iba a decir, o novo Choco por todo eso, esa reconfiguración que houve no cadro de xogadores despois de que o ano pasado estivesen a piques, pero a nada de baixar de categoría. Moito rapaz da canteira, entón teñen un proceso de adaptación, o sea, xa que víase vir, xa, bueno, pero aí está, penúltimo clasificado. Beluso, tamén o puxeche tino fío de cadros de xogadores. Claro, do éxito do ano pasado, agora aclimatar pezas novas, proxecto diferente. O que máis sorprende aí abaixo, o Vilalonga, co equipazo que fixo, 0 puntos. Aí sí que sorprende. E por arriba falan moi ben do Lemos de Edu Rodríguez, despois temos aí algo que ver tamén do Lemos, e o Valladares con Ita, que todo segue igual, parece que non estiveron un ano na terceira, seguen dominando. Eso non sorprende, para min. Non sorprende, para min tampouco. 6 puntazos, o único equipo que suma os 2 primeiros partidos por vitoria e ningún protagonista do Valladares no 11 galego, todos andará e acabará entrando. Quen baixa para vos? Di Jatalim. A ver, Xornada 2, por favor. Un poquinho de por favor. Vamos a calmarnos, ¿no? Teño que dicilo, eu sei que se queres. Calma. No, porque, a ver, para que vamos falar aquí de máis? Podendo facer un vídeo, un xover deses que dis de facer cosas de previa, pois en vez de eso, facer un vídeo de pronósticos de... É que imos a facer un vídeo de pronósticos. Vale. Mítico 11 galego sub-23, estas cosas que facíamos habitualmente nun medio de comunicación serio, e que agora haberá que facer menos serio, vale. Steven no Ponte ve Moaña e menudo poderío físico do Ponte, andan como a motos. Porque houve moita xente que fixo pretempada co primeiro equipo, Van ollo co Pontevedra B, que vai dar que falar. Además, Sergio Moreira, xa falamos aquí moitas veces, é un adestrador que nos ten engañado, E ademais temos un café pendente para darlle roupa de Fica coa bola, así que ahora librades os xoves, pois en principio sí, se non sai ningunha oferta de traballo, en principio libramos. Bueno, podemos dicir que pa semana non libramos os xoves. Non libra ningún, pero ti vas a estar en outro país diferente ao meu. A ver, bueno, ímolo intentar. Non as tiño todas conmigo. Ahora vas a estar, pero vos aí. Ímolo intentar. Imos ao centro do campo, o carón de Hugo Villaverde ten que xogar Mario Soriano. E a xente vai dicir, do Depor como non metedes a Luismi, do Depor como non metedes a Zaga que marca un hat-trick, porque a min este raparigo, a verdad que me está sorprendendo, pero sobremaneira no Depor, porque para min, para Hidalgo, coido que é a peza que lle permite facer de todo, sexa na creación na base o carón de Villares, sexa de media punta cando mete a Patiño. Pareceme pejamento total. E non pensaba eu que un perfil de futbolista como Mario Soriano puidese xogar ben na creación, ou polo menos nesa altura case a par de Villares. Sorpréndeme moito, non sei a ti. Sí, a ver, é certo que bueno, ti podes xogar con un futbolista como Mario Soriano na creación, especialmente cando xogas na casa contra un rival que se te vai a meter atrás, ¿no? Até aí podemos estar todos de acordo que sempre pois na casa podes metelo máis para atrás para buscar ter máis xente diante, máis posibilidades para chegar e meter gol, pero creo que vai un pouco no esquema que plantea Antonio Hidalgo de xogar con tres atrás, nese senso, pois ese equilibrio pois que lle está a dar, e obviamente iso ten ou leva consigo un traballo de vas a xogar aquí, tens que facer moitos kilómetros, é o que está a facer. Sí, porque é que incluso vexo moi ben físicamente para aguantar grandes esforzos. E bueno, vale, Zaka marca 3 dende o banco, Mulatieri gustoume moito, de Jeremai xa non imos dicir moito máis. Luismi pareceme unha fichaxe acertadísima no Depor, pero que ao final dá 3 asistencias e participa no cuarto gol. A parede que tira con Luismi, o primeiro gol de Luismi é un escándalo, é un golazo do Depor e non é o primeiro. Xa contra o Granada... Xa contra Granada marcar a Soriano e fora un golazo criminal tamén. É dicir, hai un vídeo en redes sociais de todos os golazos do Depor e levamos 5 xornadas. Claro. Tal cual. É que é unha pasada. Ten unha pinta tremenda este Deportivo, sí, con vistas a ascender.
Dicía, perdón, que Parede con Luismi asistencia no primeiro, asiste no primeiro de Zaka, no segundo de Zaka e participa no terceiro de Zaka logo de recibir unha bola filtrada de Charlie Patiño. O sea, 4 dos 5 goles que lle marcou o Dépor o Mirandés de Fran Justo en Mendizorroza, que non puderon xogar en Anduva, tivo participación Mario Soriano. Por iso, para min, é máis importante no partido que Luismi e que Zaka. E agora di o que queiras. No, que para min que lle falta unha peza atrás a este equipo, Sí, pode ser un central, sí, pero bueno. Pero tamén bueno, hai que darlle tempo a Arnau Comas, que por estatura, polo menos por envergadura está ben, pero hai que velo un poquinho máis, non? Tampouco lle demos moito chance. Pero, lóxicamente... non lle chames á banca, Jatalín, por favor, non lle chames á banca, tío. É un pouco o caso de moitos equipos. A min dame igual que me marquen 3, se hubo a marcar 4. Home, e que con ese potencial ofensivo, é que claro, conste sí, que teño que dicir o ascenso directo. Sí, vai no pelexar seguro. Teño que dicir que o tema Jeremai por dentro, que está dando que falar bastante na Coruña, a min chirríame sobremaneira, pero bueno, xa ese será un debate para outro día, para cando perda o Depor, quizáis. Só lle puxen ata o 11º porque como consideramos que vai estar arriba, pois xa vos deixo así a clasificación, co Depor segundo clasificado agora mesmo con 11, 2, 15 puntos que houbo en xogo, é dicir, só cedeu 2 empates, 3 vitorias e 2 empates é o que leva o Depor nestas 5 primeiras xornadas da Liga Hipertensións. Ten unha pinta Benres, tremenda. 8:30 contra o Huesca. Correcto, e Mario Soriano que está neste primeiro 11 galego da tempada 25-26, 11 galego número 121. Capicúa, pola dereita, primeira federación, un hat-trick, Hugo González do Celta Fortuna. Antón. Como para non metelo, é que meta un hat-trick e non o vas a meter. Para min é o tipo polo que ten que xirar todo o Celta Fortuna esta tempada. Por calidade, por experiencia, por galóns, por todo. É o tipo polo que ten que xirar absolutamente todo, porque pode xogar en dereita, pode xogar arriba, pode xogar un poquinho máis atrás. É un escándalo, ten moitísima calidade e fixo 3 golazos tremendos, un hat-trick dunha complexidade. O primeiro gol, temos o vídeo, así que ímolo ver. O primeiro gol tirándose e metendo, bueno, xa sabes, está da volta por temas copyright e tal e así. O primeiro gol é un escándalo. O segundo, como remata ao pau curto, e o terceiro en de 60 metros. Da igual que non haxe o porteiro, quero dicir. Este parecemos que pode acabar arriba como Alfon González, home, pois sí, por poder. Para mí son futbolistas moi diferentes. Xa, pero sempre se está buscando no Fortuna debido ao que fai Claudio, sempre está buscando como o seguinte que vai subir, non? Óscar Marcos, Ángel Arcos, algún Hugo máis, agora falan moito de Anxo, Rodríguez que está facendo moi ben, e que empezou moi ben o filial de Freddy, a verdade é que empezou bastante ben para unha nova reformulación, non? Unha nova xeración, fichaxes tamén que aclimatar e así está competindo moi ben. Teño a sensación de que xa non é un filial que, aínda que cambien as pezas, como non cambia nin o estilo nin a idiosincrasia, é un filial moi maduro na categoría, que sabe tamén madurar os partidos para levar puntos cando non está o mellor tan propositivo ou con ese estilo tan dominador do Celta Fortuna que vimos moitas veces. Outro día, por exemplo, xogar en Barreiro creo que lle pasa moita factura, o mellor o partido en Balaídos e gaña o partido. Obviamente. Hai que obviar xogar en Barreiro. Pablo Gavián tamén fala moi ben de Pablo Gavián. Pablo Gavián, para min é o seguinte. Para min, Vale. Entendendo, supoñendo que o Celta vai ter que facer unha gran venta este verán outra vez, veremos quen sae. Se sae Javi Rodríguez, o seguinte Pablo Gavián, sen dúbida. Por certo, volvendo a Hugo, e agora completas o do Celta Fortuna, volvendo a Hugo, chamámoslo no Galicia en Goles, falamos con el, viña de volta no autobús, e o que comentaba e repetía moito era o paso que deu para sair do Valencia e apostar polo Celta, e era como que todo o tempo que cando falaba el deixa moi claro o esforzo que fixo para vir a Vigo. E creo que tamén iso é algo que se continúa esta dinastía Freddy e Claudio, é algo que vai pasar moito, que xa moitos xogadores novos, o mellor de perfil outros filiais que queiran vir o Celta Fortuna porque ven moitas posibilidades de que acaben no primeiro equipo. E iso creo que é moi positivo para todo este berce, non, que está construindo o Celta. Estás muteado. Agora, hola. Que hai un momento no que no primeiro equipo non caben máis. Non me xa. E nada, por completar a info do Celta Fortuna, que fixen o partido en Zamora, que o lóxico en Zamora, a primeira xornada, co Zamora que fixo este verán o mercado pagando traspasos e todo, era perder, e sacaron un 0-0 e mereceron vencer. Así que, por lo tanto, esta clasificación parece que está un pouco... Así que máis mellores sensacións que puntos, leva 4-9, e gol.
Problema, porque despois imos falar do Arenteiro e non teño clasificación de primeira ref. Non, fala, que vou buscando. Non, pensei nada, maiores sensacións que puntos, eleva 4 puntos de 9 o Celta Fortuna, así que e cando se me llava aquí a complicarse o partido co 0-3, 2-3, ao final 2-4, hat-trick de Hugo González, que o dito, para min ofensivamente é o futbolista no que ten que xirar todo porque ten gol, ten último pase, ten calidade para conducir, para superar líneas, e así estamos co Celta Fortuna. Derbi? Non. Hai derbi este fin de semana? Non o sei. 100% hai ese Lugo Racing o domingo ás 4 da tarde, creo que é. Ponferradina, Guadalajara, Arenteiro, Zamora, sábado ás 4:15. Bilbao Athletic, Pontevedra, 6:30 o sábado. Tenerife, Ourense Club de Fútbol, domingo ás 12. Lugo Racing, domingo ás 4. E Celta Fortuna, Arenas de Guecho, domingo ás 4. Vale, pois veño a rajar da seguinte xornada de horarios, porque aos señores da Real Federación Española de Fútbol non se lle ocorre mellor cousa que Ourense Club de Fútbol Pontevedra, sábado 4:15, Celta Fortuna Arenteiro, sábado 4:15. Sábado 27 de setembro, estou falando, Dous derbis galegos, mesmo hora, mesmo día. En fin. Estou rematando xa a clasificación para que poida ver a xente que, home, o mínimo cando falas un programa de fútbol e poñas clasificacións, non? Digo eu. Sí, bueno, tampouco... Xornada 3, tamén. Xornada 3 e primeiro 11, que o verán pasou factura para todos. Son as 11:20, dixo Jatalim que chegaríamos ata as 12 da noite, non sei eu, si pa tanto. Ti que dis? No, ata 12 xe non. No, xeno que ás 6 da mañá sona o doloroso, non? Nanacoco, non? Oye, falando de... Bueno, da igual, é un tema. Dime. No, para falar en directo igual non é o tema. O de Daimiel, non? Cuidado. Pollo, Sí. No, a ver, en teoría era un pouco cando houve trasvase da Fórmula 1 que ficharon a Lobato, pois digo que Dazón fichara a Daimiel, non? É que eu non me imagino unha NBA sen Daimiel. Pero Daimiel... Que fago a 6 da mañá, espertarme porque teño televisión, ás 8:10, os deportes, con Luis Ojea. Bueno, imos ver a clasificación da Primeira Federación e continuamos co 11, perdade por estes problemiñas técnicos. Agora sí, esta clasificación da Primeira Federación, co Tenerife primeiro 9 puntos, Racing e Arenteiro con 6 puntiños, segundo e terceiro clasificado. Despois xa temos a Fortuna con 4 puntos, empate, derrota e primeira victoria para os rapaces de Freddy Álvarez na súa... que foi? Onde foi o partido? Xa non me lembro. Que? En Guadalajara. En donde foi? No, en Guadalajara non foi, A que gañou a Fortuna, joder? O Guadalajara gañou con asistencia de Samu Mayo a Unionistas. Non sei onde gañou Unionistas, o sea, Celta Fortuna, a verdade. Contra un recén ascendido, pero non sei contra quen. Cacereño, pode ser. Ou ese foi Arenteiro. No, Cacereño foi Arenteiro. Mérida, é verdade, o Mérida de Manu Rivas. Madre mía. O Pontevedra tamén con 4 e o Ourense Club de Fútbol con 2 puntiños, o equipo de Dani Yacer. Continuamos no 11 galego, imos co enganche. Leo chat, di Jatalim, a ver, que pasou co chat? Mira unha cousa, sabe? No, a min, dende o móvil me saindo, dende que empezamos o directo, que soy un espectador, e metíme unha vez para comprobar no ordenador, e saíame picos, vos picos para ser o primeiro. Estamos en 32 espectadores agora mesmo, así que grazas a todos que andades por aí. Imos deixar de leala, nas conversas éramos 50, máis ou menos. Pero sí que é verdade que vai medio raro o chat de Twitch, que a min, por exemplo, non me deixa escribir. Pero tranquilo que non estás ti só, Jatalim, non te preocupes. Enganchando neste... Cal é o problema? Cal era o problema de que estivera eso? Ningún. Non é o primeiro 11 que no que estamos en familia e Jatalim é un dos únicos que fala polo chat, non hai problema ningún. Nos aquí facémolo encantados. De feito, a razón de que volvamos a estar aquí, entre outras cousas, é Jatalim. Porque coa chapa que nos deu no verán para que volvese o 11 galego, para que nos puxéramos a traballar, etcétera, un dos causantes de que siga habendo 11 galego é Jatalim. Hai un problema que é un pouco relación tóxica, porque se estamos 2 días en responder... Sí, xa nos pasa? Hablo yo solo por aquí. Que pasa? Non currades nada, fala eu só, macho. Que fenómeno. Enganchando neste 11 galego, Julio Rey na goleada sorprendente da xornada, tremendo, espectacular, increíble. Céltica 5, Somozas 0. E ademais os 5 goles no segundo tempo, despois dunha primeira parte, polo que estiven vendo, bastante igualada, con ocasións para os dous equipos en que o Céltica de Luis Carro foi bastante dominador neste regreso a categoría.
Mólame o Céltica, mantén moita base, pero hai xogadores, Giraldez, por exemplo, o propio Julio Rey, que van ter máis dominio de pelota na terceira e van ter máis capacidade para ser dominadores. Julio Rey, evidentemente, pois un dos xogadores máis importantes do Céltica e sen dúbida diferenciar na terceira. O que fixo foi marcar o primeiro, dar unha asistencia no segundo. Na goleada do Céltica, como dicimos, ese novo Céltica de Luis Carro, fichou, por exemplo, a Sobrido, fichou a Arnosi, fichou a Marcos Blanco. Sobrido e Marcos Blanco mollaron esta fin de semana, marcaron o terceiro e o cuarto. Pero, mira, quedou unha cámara sen batería. Pois sí que empeza ben o primeiro 11 galego da tempada. A maioría é a base da tempada do ascenso. E imos ver o que fai Julio Rey, que, como digo, é diferencial. Xogada pola dereita entre Nico e el. Aí recollo o balón o 10. Filtra ya para Nico, que aí o rexeite. E mira onde a pon, pegadiño ao pau. De primeiras, un auténtico golazo de Julio Rey. Botaban as mans a cabeza os defensores do Somozas. Que piden os dos Somozas? Porque hai un que foi directamente a protestar. Igual fora de xogo de Nico del Río cando hai o pase. E ollo a esta, asistencia espectacular para Óscar Iglesias. Tremendo. Tamén é outro pelotero espectacular, Nico del Río. Sí, tamén. Ten moi bo equipo, o Céltica. E este toqueciño co calcaño de Julio Rey, ese gol, esa asistencia. E ollo porque quero que escoitedes. Espera que che vou poñer. Vas a adquirir galón, Santón. Sí. Vas a poñer aquí, mira que ben. Buah. Justo che poder? O sea, molache estar aí ou estás un pouco incómodo? No, estou incómodo porque hai momentos nos que vas a falar ti, evidentemente, e a xente vai ser como de Gran Hermano. Claro, sí, sempre fago chiste, pero a xente vai me ver a mí. Que deixen batería, que lle fajo. Teño que cambiar ya a batería a cámara, que está bastante viciada. O que quería... Antón, o xefe, manda truco, Jatali, manda truco. O que quería que escoitarades era a rajada de Stili na Radio Galega con Beroquis despois do partido 5-0, perdeu o seu equipo, Escoitade o que di Stili. Home, non sei, levamos 2 xornadas con 0 goles, sabíamos que íbamos ser un equipo que nos iba a costar facer gol, porque evidentemente non temos gol, é dicir, non temos futbolistas e excluímos a Cambón que fagan en algunha etapa da súa vida máis de 10 goles, bueno, pues temos aí, trataremos de buscar, porque todavía temos fichas libres, creímos que estamos mellor, porque a pretemporada foi moi boa, e a realidade é outra, entón hai futbolistas que non están ahora mismo ao nivel, primeiro, o corpo técnico non está ao nivel, evidentemente, e os futbolistas despois, e aí a posición de Julio Rey, que era algo que tiñamos moi mirado, pues creo unos problemas porque é un equipo que ten moitísimo talento, non? Giraldez, Julio, que non podemos chegar á área contraria, se parecer un equipo de alevines en a área propia igual, moita debilidade, igual hai que buscar unha solución a nivel estrutural do equipo e a partir de aí elixir mellor os xogadores que teñen que representar este club, porque hoxe nin o representamos o corpo técnico, nin o representa os futbolistas, entón isto esperemos que foi un accidente. A rajada foi interesante, con xogadores que non dan o nivel, que lles falta gol se non está Juan Cambón, recoñece o dano que lle fixo Julio Rey, que tamén por iso é outra das motivos polos que entran neste 11, porque foi diferencial no partido e foi os que acaba decantando a balanza. O de Alevins nas áreas, tamén di Stili, elixir mellor os xogadores. O certo é que 2 xornadas, xa o ano pasado con Stili houve momentos nos que saiu a falar de hai que poñerse en serio porque isto non pode seguir así, e veremos, porque van 2 xornadas, pero Somozas ten que ir para arriba. É toque de atención lóxico e normal cando un recén ascendido pois que che pinta cara, non? É que sobre todo os 5 goles na segunda metade que non... Sí, a ver, é certo que... Unha capacidade de reacción, de orgullo propio de... Quero dicir... Sí, é certo que ao final eu poño os clips ou o audio do máis salientable. El repite moito con Beroquis, que na primeira parte tiveron opcións de marcar algún gol, eu estive vendo o partido, vendo o partido, dándolle pa diante para buscar as accións e tal, pero bueno, que estive dando un ollado ao partido, e é certo que na primeira parte está igualado o encontro, dentro do que cabe, dentro de que domine un poquinho máis o Céltica, está bastante igualado. O problema dos Somozas é que se deixa ir, que recibe 2 goles case seguidos e despois, pois no das áreas ten razón. O de Marcos Blanco, o de Sobrido, o último de Guille Blanco, son goles que é a sensación de que Somozas deixouse ir no partido, deixou de competir. Entón ese é o problema e creo que tamén é o que motiva a Stili a sair así na Radio Galega pos partido. É que despois, que é como todo, non é o mesmo facer unha entrevista no minuto 10 despois de que acabase o partido 5-0 a facela, pois, mañá o día seguinte, non?
Claro. Evidentemente, está quente. Efectivamente. Home, é que a mí márcanme 5 E la que lío, ¿no? E la que lío. Clasificación da terceira co Compostela, co Montañeiros e Londas, como xa vimos antes, con 6 puntos. Despois están o Barbadás, Arousa, Lugo B, Polvorín e Estradense. Con 3 queda o Céltica, despois de perder 2-1 en San Pedro de Bisma ante o Montañeiros na primeira xornada. Venceu esta xornada, queda con 3 puntiños. O Somodas queda cun punto, co que conseguiu unha xornada inaugural. Algo que te sorprendera na terceira especialmente? No, agardábame un pouco todo, máis ou menos. Cecais, non por sorpresa, pero sí porque falta de... Bueno, que moi boas sensacións, pero ningún punto boiro. Que me gustou moito na Copa Federación nos partidos que lle vin contra o Noia en cuartos e o Arousa en semis, que me gustou moito a semana pasada contra o Estradense, que define o partido un golazo de Pedrosa, e que me gustou moito contra o Compos esta semana, e obviamente, pois, decir a calidade do Compos. É un pouco Cecais que solo van 2 xornadas e que calma e cabeza cos proxectos. Sí, por exemplo, o Racing Vilalbés, que tamén anda aí abaixo. O Barco de Lino Estevez, eu creo que vai dar moito que falar. Empezou con esas 2 derrotas. O Gran Peña, que creo que con Celerino gañou moito e tamén ten nomes importantes este ano, ainda que lle marchou, pois, marchou Dani Rosas, marchou Breo, bueno, marcharon nomes evidentemente moi importantes no Gran Peña, pero creo que así non ben. Fran López parece un perfil moi interesante, o propio Celerino tamén. Bueno, hai que ir vendo, van 2 xornadas. Ascende o Alondras de Rafa, di Adri Barraca. Home, ten moi boa pinta, Candidato total. Total. O playoff, sen dúbida. A playoff sí, pero claro, pero unha cosa é o playoff, outra cosa é ascender. Home, non, ao ascenso directo, para min só hai un candidato que é o Compos, e nun segundo escalón o Arousa. Xa está, para min non hai outros escalóns. Para min o Compos ten que ascender primeiro sí ou sí, é unha exixencia. Cri, non di nada máis. Tamén dicía Catalín se Stili ten peso na directiva. Pois non o sei, non coñezo tanto a estrutura dos Somozas, pero bueno, que rematen un motín dos xogadores, pois non o creo, a verdade. Isto acaba de empezar, é un toque de atención como di Antón, e seguro que o Somozas acaba indo para arriba. Na radio facedes directo pola Copa Federación de Bergan e Ourense. Antón, controlas algo? Non o sei, a verdade. Non sei que hora partido, Bergan é as 8, entón non. A semana pasada, na crónica dos deportes, de 7:30 a 8, houve conexións co Bergan, que foi ás 7, con Ferromero, que estivo nas Eiroas. Pero, por exemplo, o Estradense, no que estiven ás 8:30, xa non houve conexións, entón, supoño que non. Moi ben, pois imos coa banda da esquerda, despois de ver o recital de Julio Rey no Salvador Otero na Illa, na vitoria 5-0 do Celtic ante os Somozas. Na banda esquerda, aínda que é media punta tamén, Luís Chacón, da Cultural Leonesa. Primeiro gol no fútbol profesional, na vitoria sorprendente da xornada tamén, porque a Cultural Leonesa asaltou o Sardinero, venceu 2-4 ante o Racing de Santander. A Cultural Leonesa curiosamente rematou con 11, que últimamente parecía que todos que xogaban contra o Racing remataban con 10. E bueno, estivo moi ben bicho, Pibe asiste no gol de Chacón. Bueno, seguimos vendo cousas que nos molan na Cultural Leonesa. E Luisiño Chacón, canto tempo levamos dicindo que merecía unha oportunidade de ser regular na segunda división no fútbol profesional, e creo que aquí está topando, pois xa o ano pasado, non? Atopou o sitio, e ata certo punto é lóxico que tamén, pois, volver a apostar, non? Por marchar a León e estar na Cultural. Claro, cando non vas a contar para o Depor, o sitio León. O sitio León porque queren que estés aí, porque vas a estar na segunda división no fútbol profesional. Mira, que leva o 10, quero decir que en ataque pasa un pouco todo por él, marca, asiste, o equipo que saca os primeiros puntos da tempada e vencendolle ao Racing de Santander, que sempre ten un problema cos colistas, que eu non entendo. E sí que é certo que, bueno, partido entre Racing de Santander e Cultural Leonesa, para min, vou a decir unha barbaridade, pero para min teñen dous adestradores que vaya por Dios. Entón, bueno, pois alégrome quedou a gusto aí, claro. Oiche, se algunha vez entrevistamos a Luis Chacón esta tempada, recorda, yo dille, oye, mira, que na xornada 2, na primeira de 11 galego, dixen que o teu adestrador era un chaiñas de carallo. Pero é que o ano pasado leva 20 puntos de vantaxe ao segundo e case perde o ascenso na penúltima xornada contra a Ponce. Había que verche a ti. Bueno, Luis Chacón, que coa cabeza marcou o primeiro, e despois asistiu na cuarta tamén, coido que merece estar. Ti que dis? Sí, gol, asistencia, primeiro gol no fútbol profesional, primeira asistencia no fútbol profesional, primeiros puntos da tempada, gañando ya o líder no seu campo, e nos que nos alegramos moito, obviamente, pola cultural galega leonesa. Aínda que teña un adestrador
daquela Vaya por manera. Vaya por Dios. Aquí sí que tiven que poñer un pouco máis abaixo para que entrase a Cultural Leonesa, que levaba 3 derrotas consecutivas despois un empate, que venceu esta xornada ante o Racing de Santander, dando a badalada na segunda división. 4 puntos queda Cultural Leonesa. Quedan os 2 dianteiros. O primeiro é da Preferente Sur, rajando duro Antón, así me gusta, hay que mollarse neste Dito programa. cual, gústame menos o do Racing que o da Cultural Leonesa. Seguimos. Como? Gústame menos o adestrador do Racing que do Cultural Leonesa, do Racing de Santander. Ah, vale. Favor, Pensé que xa ias quitar o calzón con todo, en plan, No, rajar de no, Pablo López en no. vira conto, bueno. Pablo López, 6 de 6, remontando os partidos, o que fixo con el Club de Fútbol Pablo López, vamos, é que vai a subir ao Racing a segunda división esta tempada. Vale. Os dous de arriba, o primeiro é Emmanuel Flor, do Sporting Celanova, que sorprendeu o que en teoría é un dos galos da Preferente sobre esta tempada, como é o Portonovo. Así que 3-0 venceu o Sporting Celanova, Antón. Que fea camiseta, por Dios. Ala, xa o dixo. Do Portonovo, Ah, do Portonovo, dis. Sí, A ver, sí, pero sí. xa teñan ano pasado e non cambiaron. O ano pasado, polo que sexa, non houbo moitos xogadores do Portonovo no programa. En San sí que foi, Rosendo. para min, a sorpresa da xornada, Sí, dende logo. 3-0, no que con o party de Megawashik. Jogou unha segunda metade. Vaya nome. En San Rosendo venceu o Sporting Celanova 3-0 ante o Portonovo, que como dicimos, pois fixo un moi bo verán, é un dos candidatos a estar arriba nesta Preferente Sur. Marcou o primeiro capitán Diego Rivera, que entrou dende o banco Emmanuel Flor para marcar os goles da tranquilidade para os de Miguel Ángel Mociño. Temos os goles, temos o gol, o segundo que é de penalti. E dicía Carrero Poulos, fichajón de Albertito Novoa no Celanova, efectivamente. Sí. Está por aí Magisano tamén, de un equipo de históricos no Celanova. No fío de plantillas non o puxemos a Albertito Novoa, creo. No. Coido que non, porque foi fichaxe de última hora. Na terra dos poetas, é un bo poeta, Sí, dende logo. E Johnny Magisano que sigue aí, sí señor, que é mítico tamén, o mítico. Tampouco tan maior, que No, pero que vin a idade e digo, joder, macho, pues dende que vexo o fútbol galego está xogando este tipo. Sí, a verdad que sí. Pois Cristian Emmanuel Flor Barrios, ex do Barbadas, dianteiro, que foi o autor dos 2 goles que destacamos. El un pouco tamén de representante, non? El ao final entra dende o banco, quizáis é menos justificado que outras aparicións neste 11 galego, pero bueno, tamén como un premio Sporting Celanova por esa vitoria tan importante que conseguiu ante todo un Portonovo. Así queda na clasificación Sporting Celanova con 4 puntiños, con 4 puntiños despois de no debut conseguir tamén ese empate a 0 goles ante o Umia na Senra 2, que non está xogando na Bouza o Umia. E queda o dianteiro que acompaña a Emmanuel Flor, que non é outro, moita primeira federación, que Víctor Mingo, do Arenteiro Valle Rución, Este rapaz ano pasado estaba no Español B. No Español B. Que agora 22 aniños, non? Que agora adestra a Raúl Jardiel. Anda, sí señor. Que non sei se tivo algo que ver ou non, pero aí está a casualidade da vida. Víctor Mingo, 22 anos, correcto. Sí señor. Correcto. E Vitoria do Arenteiro agora sí en Cacereño. Nado no día de Galicia. Cáceres, mellor dito. No día de Galicia, 25 de xullo, sí señor. Correcto. Non foi en Cáceres o partido, foi foi en Extremadura. En Almendralejo, no Francisco de la Era, porque está en obras o estadio do Cacereño, o Príncipe Felipe. Bueno, creo que foi un equipo moi superior e que voume comer os mocos con este pronóstico porque metino en descenso. Foron infinitamente superiores aos unionistas a semana pasada, e esta semana foron infinitamente superiores ao Cacereño. Por lo tanto, 2 partidos con xente que para min pensaba que era da súa liga, pois non recibiron gol. A ver, foron mellores nos partidos. Aquí creo que hai que separar dúas cousas. O que puxemos no fío de cada dos xogadores da primeira federación foi neglixente uso das fichas en favor dunha axencia de representación que é a de John Farías, director deportivo. Eu fixen o pronóstico nas miñas redes sociais e puxen descenso. Claro, pero é distinto un uso neglixente das fichas con que despois as fichas que trae John Farías funcionen. É dicir, despois, por moito que sexan da mesma axencia de representación, poden sair ben no Arenteiro. De feito, claro, creo que nestas 2 primeiras xornadas o Arenteiro xoga moi ben o fútbol. Moi ben. Hoxe tedes programa moi ben preparado, sobre todo na xeografía extremeña. Claro que sí. Pois sí. Comisionista e chamastes o director deportivo.
No é? Comisionista no, portero de discoteca, porque vaya pintas. Pero sí, pero bueno, sobre todo con este rapaz que marcó unas 3 primeras jornadas. En este partido da gol de asistencia, imos velo tamén. Este Está gol- dado a volta, pero este gol é complicadísimo, É un escándalo. A mí Coa parece que vai dereita. para fora, Sí, e sí, bota, e fai un efecto que vai para dentro, peta no pau, bueno, tremendo. Sobrao Víctor Mingo, que despois ademais asiste no segundo tanto. De Diego Moreno. Lateral, Asiste. non? Sí, lateral esquerdo, a celebración conxunta, e bueno, pois deixando moi boas sensacións Club Deportivo Arenteiro, a verdade. Son 6 puntos, está aí arriba. E obviamente, pois alegrámonos por polo Carballiño. Alegrámonos por ainda que puxeras en descenso nos pronósticos. Sí, non? sí, pero Vale, non vale. quero que descenda ninguén, obviamente, dos Por galegos. volver a velo, 6 puntos o Arenteiro, os mismos que o Racing Club de Ferrol. Pois así quedou 11 con David Beade, protagonista do bazo a xanada con o Bobo de la Abuela na portería, Víctor Barreiro, David Opico, Javi Corbillón na liña defensiva, Hugo Villaverde, xogador de alta xornada no centro do campo con Mario Soriano, engancha Julio Rey, unha banda para Hugo González, a outra Luis Chacón arriba, Víctor Bingo e Manuel Flor. Destacados con vídeo na Pinguela 1-1 entre Lemos e Porriño Industrial. Surrealista o que aconteceu, primeira parte 0-0, Pablo Losada para este penalti. Xa no tempo engadido, o colexiado sinala outra vez pena máxima en contra do Lemos. Aí o vemos, a repetición. Para min penalti. Aprende, Antón, aprende. E nas protestas, Pablo Losada, que xa tiña un cartón amarelo, ve o segundo, expulsado o portero do Lemos con 1-1, xa no tempo engadido. Que O pasa? segundo. Entra Abraham Blanco, aínda en idade xuvenil, en frío sen quecer, veña, paradón de Abraham Blanco para sumar un valioso punto. O Club Lemos de Edu Rodríguez, 2 penaltis, 2 porteros distintos, o de entrar sen quecer. E parar un penalti é tremendo, Antón. Brutal. Brutal. Seguimos. Agradecerlle a Abraham tamén que nos mandou o vídeo. Efectivamente. E a TV.gal, que sempre está aí pendente de todo. No 1-1 entre Lemos e Porriño Industrial. Seguimos. Atentos, na Fieiteira. 2 goles da tempada e isto acaba de comezar. Anxo Vidal, que marchara ao mar, pero volve cada 4 meses para axudar o Ribeira, Mirado que fai, dixo que era o gol máis bonito da súa carreira. Control e para dentro. Espectacular a chilena. Espectacular a chilena. Cultural Mariños 3. Mellor dito, Cidade de Ribeira 3, Cultural Mariños 3. Na Fieiteira. Foi na Fieiteira, non? Sí, sí. Golazo de chilena de Anxo Vidal, espectacular, Esto hai que mandalo Zarra ou algo, Que animalada de Anxo Vidal. Que auténtico golazo. Seguimos. Álvarez Durán, de Tui. Triunfo do Cultural Areas 0-3 ante o Tide. 2 chicharros. O primeiro é... Cortou o primeiro. De Viti González. Dixo alguén que coa dereita non sabía. Mételle a Rabona, Atrevido. Dixo dereita na A. Rabonazo. E punto, que a dereita estaba a apoiar. Este é o gol de Javi Vila, o 0-3 definitivo. Que xogada colectiva, maravillosa esa saída en transición. É certo que aquí ten un chisquiño de sorte Javi Vila, pero define moi ben Pau Curto. Que xogadón do Cultural Areas de Iago Yao, que perdeu aí, como dixo Antón, no fío de cadro de xogadores esa... Bueno, non? Outra tempada longa que remata sen premio. Perdeu contra o Negreira esa opción de recibir un Primeira División na Copa do Rei, pero que vai dar moito que falar e que según dúbida vai estar arriba, eu creo, na Preferente Sur, porque é un equipo moi ben feito, moi ben traballado. Pero que hai máis? Co fillo de Iago Yao, Co fillo de Iago Yao tamén no caro de xogadores do Cultural Areas, se non estou trabucado, coido que non. Sí. E hai máis, efectivamente. Queres dicirte este cuarto, agora que xa aprendí tono, no que hai que poñer, non? No, agora estou moi ben aquí, chao para atrás. No Carral, la remontada do Negreira 1-3 ante o Sofán. Comezou gañando o Sofán co gol temperán de Joel Negreira. Empatou Joel Negreira, Empatou Adri Pereira, que fixo un partidazo. E a partir de aí chegaron os Chirlos. Joao de Celia coa zurda para dentro. Espectacular. Tremendo, un auténtico golazo de Joao de Celia. Cortáchelo, pero dase importancia na celebración, Sí, porque vai... Non sei que vai a... Este mellor. É mellor. Sí, é como que vai, como que fan que o persigan, non? Como que vai por un lado, logo vai por outro, tal. Sí, pero despois collo ese compañero en alto e o tipo abre os brazos aí que parece, non sei que parece. Joao de Celia, Juan de Celia, o primeiro, e este o segundo de Manuel Mayán, para pechar o 1-3 definitivo.
Gustache máis o segundo que o primeiro, dis? Ollo, sabes que pasa? Que este vai como mordido, sabes? O de Celia é como máis víase vir, non? Cando estás vendo o vídeo parece que sabes onde vai rematar o balón, aí na escadra, que aínda que toque o porteiro do Sofán, pero no de Miguel Mayán entra mordido, entra xirando o balón, é tremendo. Locura, que ten que adestrar mellor, sei que. Pero polo resto... Quen? Joao de Celia? Ou Mayán? Os dous. Os dous. Vale. E o resto destacados, pois informa agora Antón, non? Deles. Espera, Luis Micruz e Zakaria e Daxuri, evidentemente, no Depor. E agora vou ler Instagram, e xa está, vale? Alex García do Choco, Javier Corbillón xa dixemos, David Beade xa dixemos, Valencia do Ceranova, Kevin Tumbeiro, Goris, Cañi no Compos, Anxo Vidal, doblete un de chilena, xa vimos o gol de chilena. Víctor Mingo dicía Antía, Marcos Moreno dicía Patri García, Víctor Barreiro da Londra xa metimos, Maxi decía por aquí tamén, Maxi Lebrand. Lucas Vázquez Dobea, dicía Diego Gálvez, Adrián Rama, portero do Club de Mar, recital de paradas na primeira parte. Diante do Arzúa, que é o principal favorito nese grupo, quedaron 1-1. Sigue aí o mítico Adrián Rama. Alex Fer dicía Lupe. Que máis temos por aquí? Ademais do de Lupe, temos Carlos Alberto Morán Pichu, con gol e asistencia fácil no Val. Tamén Juan de Serie dicían por aquí, Juan de Dora, que marcou o segundo con Montañeiros. Lucas desde de chantada no 3-1 ante o Ribadeo. Moja Endón Di Pollete, David Santo Beade xa metimos. Álvaro Juan do Racing tamén dicían por aquí. E que máis? E centrais goleadores na preferente sur, Pecu Pérez, que marcou co Valadares no 8 con Valadares 2. E tamén, na sorpresa da xornada, Vilalonga 1, Atlético Arnoia 2, Alex Veloso fallo primeiro. Así que este 11 son os destacados que cariñaron entrar no 11 galego da xornada. E como novidade este ano, sabedes que temos unha comunidade de WhatsApp Fica Boleira, na que podedes enviar todas as achegas, todos os vídeos, todas as fotos dos campos nos que esteades, de dicirnos, pois mira, Juanito de Menganito de tal, pois xogou maravillosamente ben no campo do Casal, en Salcedo, e quero que o metas no 11 galego. Pois nos lo enviades por aí e veamos que se pode facer. E ademais, ides votar na comunidade de WhatsApp polo mellor adestrador ou adestradora da xornada, que neste caso é Jairo Arias, do Montañeiros. É que estou buscando o enlace do grupo de WhatsApp para mandalo, pero non son capaz. Para mandalo polo chat de Twitch, pero non... É increíble, pero non se me dá. É increíble. Así que buscade nas historias, que na historia na que anunciamos o directo creo que subiu Anxo ou por aí, así que... Efectivamente. Jairo Arias, as opcións que dábamos eran Pablo López do Racing, por esa remonta ante a Ponferradina, Manuel Pablo do Fabril, por ese 0-2 no Bao, 6-6, Jairo Arias 0-2 na Grela no derbi coruñés ante o Silva, ou Manel Vázquez do Arnoia, por esa vitória que comentaba Antón, sorprendente. Anxo tanto Chando Monte, di Megawokis. Xa sei quen é, Chando Monte, bo sitio, e claro que sí. Pois gañou Jairo Arias con 28 votos, 13 Manuel Pablo segundo, Pablo López 10 votos e Manel Vázquez 4 votos. Así que Jairo Arias, primeiro adestrador deste primeiro 11 galego da tempada 25-26. Prometedor o inicio do Montañeiros, xa albiscabamos que podía ser así polo verán que fixo e polo inercia do ascenso. Dun 11 que quedara así: David Beade, Víctor Barreiro, David Opico, Javi Corbillón, Mario Soriano, Hugo Villaverde, Julio Rey, Hugo González, Luis Chacón, Víctor Mingo e Manuel Flor. Eu pasei de votar no WhatsApp, gañaba Jairo Arias claramente. Pero vamos a ver, aquí está a democracia. Jatalín, por favor, exerce o teu dereito a voto. Por favor, Jatalín, ata as 8 din para votar. E gañou Jairo Arias. Pois moi ben. Pois moitas grazas a todos. Pois moitas grazas por acompañarnos. Grazas por estar connosco neste 11 galego número 121. Intentarei que para a seguinte vez jarde a cámara, batería ata o último momento. E nada máis, que 1 millón, moitas grazas. Vémonos no vindeiro vídeo directo de Fica coa Bola. Grazas.